facendo labores de mantemento do campo de fútbol, que está un contrato adxudicado e que pois esta persoa causou baixa no Concello por ter recoñecida unha incapacidade permanente. Créase neste orzamento unha praza de funcionario técnico de medio ambiente con unha serie de cometidos que están recollidos na memoria do orzamento, e entre eles, pois, singularmente o control do contrato que vimos de adxudicar de limpeza viaria e tamén pois todo o que ten que ver con esa tala de madeira e o control pois das empresas que fagan pois os depósitos, as fianzas e poder controlar pois que non, en definitiva, que non desfagan as pistas do noso rural. No capítulo 2, correspondente aos gastos dos servizos que presta o Concello, pois como dixen antes, hai dous contratos que se levan unha parte importante do orzamento, pero temos outros moitos pois que en total suman 9.300.000 euros, o contrato de conserxería e limpeza de máis de €500.000, a piscina climatizada, outro €500.000, o alumeado público, outro €500.000, máis de 300.000 a gardería municipal, máis de 50.000 o servicio de madrugadores, máis de 100.000 o comedor da Escola de Educación Infantil, temos tamén €200.000 para o conservatorio, temos, os desbroces por máis de 70.000, recollida de animais abandonados, mantemento do campo de fútbol, escolas deportivas, campamentos de verán, o contrato de desratización e tamén unha cantidade importante que vimos de incrementar en máis de €200.000, que é o canon de Sogama, que, como saben todos os presentes, prestando o mismo servizo, este ano sufreu un incremento considerable. Despois, en canto ao capítulo 4, que son as transferencias correntes, véñense mantendo as tradicionais subvencións nominativas que se dan aos clubes deportivos e asociacións culturais e que van na liña de outros anos. En total suman 385.000 euros, 349.000 para subvencións nominativas tanto no eido social como deportivo e 36.000 euros para as festas patronais das parroquias. En canto ás subvencións para clubes deportivos, incrementase co Club Moducuán de Taekwondo, que non percibía subvención nominativa, e mantense na liña de anos anteriores, coa excepción do Club de Fútbol Sala, que se lle mellora, e tamén a Agrupación Polideportiva San Ramón. A parte deso, vai no capítulo 6 unhas pequenas cantidades para a inversión, en concreto 32.100 euros para a adecuación da área de autocaravanas. Mantivemos unha reunión coa presidenta da Asociación Galega de Autocaravanas e nos pediu que a área de autocaravanas se cambiase á área recreativa da Madalena. Deixounos un dossier con todos os requisitos que eles piden para esa área de autocaravanas. Consideramos que é un turismo que potencialmente nos interesa e vamos a intentar apostar tamén por ese turismo. Saben que en días pasados reunínme tamén mostrando o interés do Concello en formar parte da Ruta Europea do Queixo. É un tipo de turismo que podemos vincular, este de autocaravanas e o turismo das persoas que fan turismo gastronómico, e creo que é importante esta aposta e, ademais, contémplase unha partida de 12.000 euros para a reforma das casas escola de titularidade municipal e despois consígnase a parte do que nos corresponde poñer do convenio asinado coa Diputación Provincial para a mellora da cuberta da Casa da Cultura. Ademais deso, van pequenas partidas para un sistema de control horario do persoal do Concello, un programa para urbanismo e despois, créditos pequenos para maquinaria e instalación e utensilios. E a grandes rasgos, ese é o orzamento de gastos en que se vai a gastar neste ano 2025, que, como poden ver, é na liña do que se fixo outros anos e, a parte deso, podemos decir como novidades que se van a incluir partidas para a dinamización do noso rural, para seguir facendo esas actividades que se están facendo nas parroquias e tamén para a programación infantil e para a xente maior, que nos parece tamén importante.
eu creo que calquera dos partidos que conforman esta Cámara pois podería estar perfectamente de acordo con este orzamento. É un orzamento que non contén pois ningunha ideoloxía, nin ningunha partida coa que eu entendo que ningún dos presentes podemos estar en contra. Sin dúbida, tanto a min como a alcaldesa e o equipo de goberno, como tamén, sin dúbida, pois a oposición, entendo que lles gustaría pois que o Concello tivese un maior marxe para poder decidir e para poder pois acometer obras ou facer outro tipo de actuacións. A realidade é a que hai e nós temos que xestionar un orzamento que, como digo, pois ven moi condicionado pois por os servizos e por os gastos que ten que acometer o Concello, e o marxe de actuación é de apenas 500.000 euros, e dos cales, como digo, pois destinamos casi a totalidade a dinamizar ou ben a través de actividades nas parroquias para nenos e para maiores, ou tamén pois a través desas subvencións nominativas ás asociacións, ao tecido cultural e tamén pois o deportivo, que creemos que é unha parte pois importante tamén da actuación dun concello. E agora, bueno, pois vamos a dar un turno de palabra para que os distintos grupos pois manifesten a súa postura ao respecto, e teremos pois despois ocasión pois de respostar o que eles nos plantexen. Partido Popular. Sí. Bueno, na miña intervención vou a pasar a relatar unha serie de cuestións que vemos no orzamento e finalmente aportaremos as nosas propostas. Empezo co das prazas de persoal. Bueno, van a eliminar dúas, a do operario do recinto da Madalena e a de técnico de deportes. É difícil estar de acordo neste punto porque destinan casi 50.000 euros ao mantemento do campo de fútbol, é dicir, moito máis do que nos custaría ter a un operario. E máis tendo en conta que esa persoa realizaba ademais as labores de mantemento da área recreativa da Madalena. E levámolo dito varias veces. O estado de abandono no que teñen a Madalena é lamentable. En vez de solucionalo, eliminan a plaza. Eu creo que non ten moito sentido. Por outro lado, a de técnico de deportes. Bueno, todos sabemos que as áreas de deporte e cultura en Vilalba pois teñen un peso importante. En todo caso, se non se destina a deportes, pois igual podría ir á área de cultura, un programador cultural, para, por exemplo, dinamizar o que é o auditorio cunha axenda cultural e que iso atrae a xente a Vilalba, que creo que falta nos fai. En canto ao urbanismo e obras, nós seguimos botando en falta un plan de actuación en obras. Creo que é moi importante esa planificación. Un plan no que recolla o que se vai destinar ao urbano e o que se vai destinar ao rural. Pero claro, para iso hai que facer un traballo previo e ten que pesar máis os intereses de Vilalba que as diferencias dos dous partidos políticos que nos goberna. Póñolles 3 exemplos concretos. Teñen algunha previsión para o mantemento do aparcamento principal de Vilalba, que é coñecido como parking subterráneo? Teñen algunha previsión para o mantemento de obras de reparación no cemiterio municipal? Teñen algunha previsión para o mantemento e arranxo do auditorio? Desde que gobernan vostedes sí que vemos que as partidas destinadas á reparación, mantemento e conservación foronse reducindo ou incluso anulándose. Despois vemos que lle botan a culpa ás obras do PP. E, señor Renda, neste punto sí que quería preguntarlle, vostede prometeu destinar o Fondo de Compensación Ambiental, o famoso canon eólico, ás parroquias. Este ano vai ir. En canto ao Pexón, non vemos ningunha partida destinada ao Pexón. Igual se nos pasou, pregunto. Polo que aparenta nos orzamentos, parece que tampouco vai ser o ano do Pexón, como vostede prometeu. En canto á cultura, vemos que a área de cultura é a gran perxudicada destes orzamentos. Como lles dicía, no auditorio consideramos que necesitamos unha programación cultural para todo o ano. Anteriormente había unha programación deportiva e cultural que agora apenas existe. E repito e reitero, é necesaria unha partida que garantice unha programación cultural na que participen as asociacións e que sexa anual e estable. Non fan falta 2 carteles por cada partido político. Con un chéganos, pero necesitamos esa programación. En canto ao FIP, siguen dándolle 120.000 euros a unha empresa externa, perdendo o control do festival. E aquí creo que hai que facer unha análise. Outros festivais están medrando
En cambio, o noso festival cada ano vai a menos. Isto hai que miralo. En canto ás festas, que críticos eran vostedes co Partido Popular cando delegaban nunha comisión a organización das festas patronais? E agora, que tanto critican, parece que fan vostedes o mesmo. Volven a ir 60.000 euros destinado ás festas patronais. En canto ás subvencións, gustaríanos saber cal é o motivo polo que a área de deportes vai con subvencións nominativas e a de cultura as de concurrencia competitiva. Consideramos que 30.000 euros que se van destinar a subvencións de concurrencia competitiva con todas as asociacións que hai en Vilalba, pois son claramente insuficientes e un ano máis son as grandes perxudicadas destes orzamentos. E, por certo, non sei se entran nesta partida tamén as veciñais. Pregunto, non sabemos cales entran aquí na partida das asociacións culturais, se non lo poden explicar. E despois destas cuestións que acabo de puntualizar, a nosa proposta e os gastos nos que nós consideramos que se podería recortar. Mire, temos gastos en programas informáticos para o Concello. Aí entraría o xestiono, o programa de recaudación, o programa de fichaxe e algúns máis. Todos estes programas supoñen aproximadamente uns 100.000 euros. Estes programas, noutras provincias, son financiados íntegramente pola Diputación. E a Diputación a que lle preste este servicio gratuito aos concellos. Teño o exemplo da provincia da Coruña, onde os concellos non teñen que abonar nada. É a Diputación a que se encarga de financialos. Pedímosles que soliciten á Diputación de Lugo a súa colaboración e que asume este gasto, e iso suporía liberar o Concello con 100.000 euros máis para outras necesidades. Despois, vemos que aumentan o gasto en propaganda e publicidade. O ano pasado gastaron 12.000. E este ano, polo que aparece nos orzamentos, van a destinar 34.000 euros máis contando cun contrato de comunicación. A nosa proposta, deixar a partida de propaganda igual que estaba o ano pasado, estes 34.000 euros que incrementaron, podíamos destinar, por exemplo, ás asociacións culturais. Nos creemos que é o máis importante, pero senón tamén se poden destinar, por exemplo, ao Pexón ou a algunha inversión en obras no rural ou no urbano. En resumo, para nós, resulta imposible votar a favor duns orzamentos nos que recortan en personal do Concello, recortan en mantemento, as asociacións seguen sendo discriminadas porque depende se che toca na área de Vilalba Aberta ou na área do Partido Socialista. Seguimos sin ver ese plan de 850.000 euros destinados ao rural que prometía Vilalba Aberta no seu programa electoral. O Pexón segue desaparecido igual que a RPT. Non hai plan de actuación en obras e incrementaron o gasto en publicidade, pero deixan unha partida insuficiente para as asociacións cultural. Aí teñen as nosas propostas e que co que nos digan valoraremos o sentido do noso voto. Finalizo, xa sei que isto non lle vai gustar, señor Renda, pero seguimos sin ver os orzamentos superadores. A súa capacidade para falar e prometer segue sendo moi superior á súa capacidade para negociar uns orzamentos. Vilalba Aberta. Ben, moi boa tarde a todas e a todos e un saúdo tamén aos veciños que nos escoitan por internet e aos presentes. Lembrarán todos eles que nos escoitan as incontables ocasións nas que como voceiro municipal de Vilalba Aberta na oposición denunciei pleno tras pleno, que o Concello de Vilalba se gobernara cunhas contas prorrogadas nese intre do ano 2019. Dixémolo e díxeno no 2020, no 2021, no 2022 e comprometémolo na campaña electoral do ano 2023. Dicíamos, se os veciños e veciñas de Vilalba nos dan a súa confianza e Vilalba Aberta está nun goberno, o noso compromiso é que haxa orzamentos. Pois ben, segundo ano de Vilalba Aberta no goberno, segundo ano de goberno de coalición entre Vilalba Aberta e o Partido Socialista e Vilalba Aberta, e por segunda vez consecutiva o Pleno Municipal debate unha proposta de orzamentos que de antemán conta xa cos apoios necesarios para sair adiante en beneficio dos veciños e das veciñas. Como voceiro municipal de Vilalba Aberta, agora no goberno,
que non poido estar máis que orgulloso do acadado é que, unha vez máis, se poña de manifesto o que tantas e tantas veces a miña formación política defendeu nesta sesión plenaria, que soamente un goberno forte, que soamente un goberno estable, que antepoña a política do diálogo e o acordo entre diferentes, pode dar resposta ás demandas e necesidades dos veciños e as veciñas. E por segundo ano consecutivo, este goberno de coalición entre Vilalba Aberta e o Partido Socialista e Vilalba Aberta, dá un exemplo de estabilidade e de flexibilidade para que os veciños e veciñas de Vilalba sexan exactamente igual de ben gobernados que os veciños e veciñas de outros concellos da contorna. Apuntou a señora Rouco que estes orzamentos teñen un marcado carácter social e, por suposto, eu estou de acordo, pero engadiría que estes orzamentos son tamén un exemplo de responsabilidade e rigor presupostario, non gastar, señora López, máis do que se ten, unha máxima que xa aplican e coñecen ben as familias do noso concello e que nestes 2 anos vimos aplicando tamén os que somos os seus representantes. Díxose antes, pero creo que hai que insistir nesta cuestión. Algo máis de 13 millóns de euros de orzamento, dos cales 9.380.000 van para a prestación de servizos públicos e 3.200.000 van para gastos de persoal. En resumo, apenas 500.000 euros de libre disposición. Que significa isto de libre disposición? Suxeito de negociación política entre os grupos de goberno. E como xa se dixo aquí tamén, por parte da alcaldesa, o 80% prácticamente desa cantidade se destinará a subvencións nominativas, entidades sociais, deportivas e un longo, etc. As axudas de libre concurrencia ás asociacións culturais son un novo paradigma no que ten que ver coa xestión das subvencións no noso concello e, por suposto, este ano volvemos a asegurar, como non podía ser de outro xeito, as subvencións nominativas ás festas das parroquias, pero en aras da necesaria transparencia e entrando xa a contestar o que plantexou a voceira do Partido Popular, creo que me corresponde a min dar conta de a onde destina Vilalba Aberta o diñeiro de libre disposición dentro das áreas que xestiona. Pois ben, señora López, este voceiro municipal que tan mal negocia os orzamentos conseguiu chegar a un acordo cos seus socios de goberno que poñen a disposición de Vilalba Aberta 338.305 euros por 370.509 a disposición do Partido Socialista e que se destinan do seguinte xeito. Van ver os veciños o que vostede cualifica de mala xestión. Festival Independente de Vilalba, o FIB, 120.000 euros. Un compromiso ineludible, non só porque a área de cultura esteña, neste caso xestionada por Vilalba Aberta, senón un compromiso do goberno no seu conxunto, na condición estreita de marxe que temos para investir, que o Concello de Vilalba poña en riba da mesa un ano máis esta cantidade, eu creo que denota un esforzo moi importante pola aposta dun festival que vai en beneficio da nosa actividade cultural, por suposto, pero sobre todo dos negocios de Vilalba, dos negocios hostaleiros, dos negocios comerciais, en definitiva do tecido socioeconómico que é o que empurra é o que financia moito do que aquí nós facemos. Seguinte cantidade, os 60.000 euros que a vostede lle parecen pouco para as festas de San Ramón e de Santa María. O gallá tivéramos máis marxe económico, pero como antes dixen, estes orzamentos aséntanse en criterios de rigor orzamentario e esta cantidade que pode facer ou pode ser vista como pequena, é unha cantidade que asegura que un ano máis haxa festas no noso concello. As nominativas das festas das parroquias. Vostede, o ano pasado, fixo bandeira de que este goberno municipal abandonaba as festas das parroquias. Conseguiuse un acordo coa Deputación Provincial que nos permitiu, aínda que non se reflexara no orzamento, financiar e axudar a estes veciños e neste novo orzamento volven a estar incluídas para a tranquilidade de todos estes veciños que poñen o seu tempo para organizar o que para eles é tan importante que son as súas festas patronais. Asociacións culturais, vostede falou e eu falei dun novo paradigma. Vostede estará de acordo comigo en que se temos que explicarlle
a un veciño de fora do Concello de Vilalba que significan subvencións nominativas, se poñemos o exemplo de subvencións a dedo, non estaremos moi lonxe da realidade. Subvencións nominativas poden ser máis ou menos justas, pero responden a criterios aleatorios. É unha decisión en última instancia dun goberno. O que nosotros pretendemos, o gallá funcione ben, non o sabemos, pero é unha aposta moi importante da Concelleira de Cultura e do goberno tamén, neste caso, no seu conxunto, é que as nominativas culturais sexan eminentemente meritocráticas, ou seja, de libre concurrencia. E vostede dixo que as asociacións iban verse damnificadas, todo ao contrario, o que se destinaba, eses 30.000 euros, para subvencións como tal nominativas, o ano pasado é exactamente o mesmo que se destina este ano, o único que cambia é o xeito de proceder. Vamos a intentar que sexan meritocráticas no canto de a dedo, como ata o momento de agora se fixo, incluído o ano pasado, con Vilalba Aberta xa xestionando a área de cultura. É unha reclamación de moitas delas, entendemos que iso sí pode ser superador. Verémolo este ano, pero temos moita fe neste novo procedimento. Programación cultural, 25.000 euros. Pode parecer pouco, pero insisto, estes orzamentos baseanse no rigor orzamentario. Deses 25.000 euros, 15.000 van íntegros á banda de música de Vilalba. Tamén unha aposta ineludible da área de cultura por unha entidade a que lle debemos tanto, unha aposta tamén personal da anterior Concelleira de Cultura e da actual Concelleira de Cultura, e, por tanto, nós tamén orgullosos de defender esta cantidade. O premio do certamen literario é un orgullo para Vilalba que tiñamos o certamen literario, certamen de poesía, con maior dotación económica. Un ano máis, nun contexto pois complexo en termos de poder investir, seguimos poñendo 7.500 euros en riba da mesa. A Escola de Teatro tamén se asegura un ano máis ese servizo, se aseguran esas clases tan demandadas polos veciños da vila e tamén das parroquias. Promoción turística, unha vez máis, se asegura tamén con 15.000 euros que o Concello de Vilalba poda seguir proxectándose de cara ao exterior. Este ano, a práctica metade desa cantidade irá destinada a cubrir o aporte que necesitamos para que Vilalba se integre no eixo atlántico. Unha aposta do goberno do seu conxunto, xa a alcaldesa falou deso no seu día, e a Concelleira de Turismo, pois, como non podía ser de outro xeito, tamén traballará a fondo para que isto poida reverter en beneficio dos veciños e das veciñas. Pero seguimos coas subvencións, porque tradicionalmente, incluso co Partido Popular, a Asociación de Empresarios das Sete Pontes, a que está detrás do pulo do noso comercio local, outro orgullo do noso povo, recibía 4.000 euros este ano nunha condición moi concreta de pouco marxe de investimento, ni máis ni menos a Concelleira de Turismo e de Comercio. Así mesmo, neste caso, toma a decisión de doblar esa cantidade. 8.000 euros vai recibir a Asociación de Empresarios das Sete Pontes para que poida seguir dinamizando o noso tecido, neste caso comercial. Os premios do concurso de escaparates pode parecer unha cuestión menor, pero é algo moi demandado tamén polo noso comercio. Falouse antes, e xa vou rematando, a mellora nas casas escolas de titularidade municipal. Aquí hai un compromiso concretamente cos veciños da Asociación de Distriz. E aquí neste caso tamén nosotros queremos aportar o que nos toca por ser unha infraestructura, a súa casa escola de titularidade municipal. É lóxicamente unha cuestión que non podía quedar fora do orzamento. Os proxectos técnicos que eu, neste caso, e tamén está no mesmo suposto o Concelleiro de Infraestructuras Urbanas, temos que encargar para poder despois, posteriormente, realizar as necesarias obras. E remato, señora López, falando de investimentos. Saben os señores concelleiros que son responsable de obras no rural, en este orzamento, pois, lóxicamente, os investimentos son a priori os grandes damnificados. Unha vez máis, falou vostede de plans. Isto dos plans, eu desde que formo parte desta corporación sempre me chamou moito a atención, porque soa moi bonito, non? Plan de mellora de vías de titularidade municipal, plan de dinamización do rural, o do plan está moi ben. Pero eu creo que sempre que se fala de un plan ten que ir aparexado unha proposta de financiamento. Vamos poñer un exemplo parvo para que os veciños nos entendan. Se eu, agora, cando remata a sesión plenaria, vou a casa e lle digo a miña parexa que teño un plan dunhas vacacións de 20 días nas Maldivas, o primeiro que me vai dicir a miña parexa é: está moi ben o plan, pero como o financiamos, como o pagamos? Pois a política municipal é exactamente o mesmo. E un ano máis, no que ten que ver cas obras, teremos que seguir vivindo, e grazas que podemos contar con ela, das subvencións fixas de outras administracións. E aí, e remato, donde quero
por enésima vez nesta sesión plenaria interpelar a Administración Autonómica que o ano pasado, no que ten que ver cos viais, deixou a Vilalba o único concello da contorna que quedou fora dunhas axudas moi importantes para a mellora de camiños e vías de titularidade municipal. Por tanto, se vostedes queren axudar ao seu povo, se vostedes queren axudar a xente do rural, as asociacións, etc., pois axuden como mellor poden facer, falando cos seus compañeiros de partido e millorando esas aportacións que temos da Administración, neste caso autonómica. Mais nada, é o noso voto a favor, por suposto. Moi ben, moitas gracias. Benega. Ben, non vou a pormenorizar nada acerca dos presupostos. Creo que é suficiente con que aquí se dixo xa, 13 millóns e pico de euros e tal, pero que nos queda para gastar? Medio millón de euros. Bueno, medio millón de euros, máis supostamente o que a Diputación poida chegarnos a maiores e se en algún momento a Xunta de Galicia decide axudar algo ao Concello de Vilalba, pues sería o que habería. Entón, bueno, estudiamos o presuposto, falámoslo e tuvemos diferentes reunións con Vilalba Berta e co Partido Socialista. O BNG puxo unhas condicións para dar o seu voto favorable á aprobación destes presupostos. Vou explicar brevemente cales foron as condicións que o BNG puxo. Lógicamente, as condicións iniciais eran bastante máis altas, que pasa que, bueno, a realidade é a que é e o noso poder para negociar, pois tamén é o que é un concelleiro. Nós fomos, hasta agora, creo que leais con o noso voto en todas aquelas cuestións que o equipo de goberno foi plantexando e nesta ocasión, pois quixemos que se tivera en conta tamén algúns apartados do noso programa electoral con que concluímos estas eleccións. Entón, vou a tratar de ser breve e explicar cales foron as nosas condicións. Ben, presentamos no seu día unha moción alá polo ano 23, o 30 de 11, acerca da peonalización total da Praza da Igrexa. O beiro desa moción, bueno, nosotros pedíamos que lógicamente, que houbera o seu permiso pertinente para a circulación para residentes, para as empresas de fornecemento comercial, os servicios públicos, así como medidas precisas para a activación comercial e social dese lugar, non? Ben, en ese punto chegamos ao acordo de que agora, alrededor no mes de marzo, teremos unha xuntanza co equipo de goberno, PSOE, Vilalba Berta, BNG, para planificar, lógicamente, nós non poñemos como condición que o Partido Popular non participe, evidentemente, estamos totalmente abertos a que si o faga, non? Para falar deste tema e facer propostas de cara a conseguir isto que antes acabo de citar, non? Hai 3 puntos máis que leo e logo despois explico. Leo exactamente os puntos, son 3 puntos. O primeiro sería a elaboración e presentación en pleno nun plazo máximo de 6 meses dun plan de rehabilitación e habitabilidade do casco histórico e de promoción de vivenda social ao abeiro da moción homónima presentada polo BNG na sesión plenaria do 30 de 11 do 23. Segundo punto, elaboración e presentación en pleno nun plazo máximo de 6 meses dun plan de desenvolvemento rural ao abeiro da moción homónima presentada polo BNG na sesión plenaria do 30 de maio do 24 e a planificación precisa para a súa activación. E un punto terceiro, que dice elaboración e presentación en pleno nun plazo máximo de 6 meses dun plan de potenciación do turismo ao abeiro da moción homónima presentada polo BNG na sesión plenaria do 30 de 11 de 24. Ben, con respecto a estes 3 puntos que acabo de ler, puntualizamos que os prazos, lógicamente, son flexibles, non teñen por que cumplirse rigurosamente, porque sabemos que as cuestións administrativas, unha cousa que te plantexas facer nun mes non é cuestión de vontade, é cuestión de que un determinado procedimento administrativo ao mellor te retrasa 3 ou 4 meses sin que sexa, digamos, motivado pola túa vontade, non? Entón, como puntualización a estes 3 puntos, o BNG exixe o compromiso do equipo de goberno municipal para establecer un calendario de xuntanzas bimensuais que sirvan para informar,
estudar, valorar e desenvolver propostas xunto coas achegas do equipo de goberno o que consideramos é un principio dunha planificación que proxecta o futuro deste noso concello. E un último punto que dice: adecuación e apertura do Museo Arqueolóxico da Arqueoloxía e a Prehistoria nun prazo máximo de 6 meses. Con respecto a este punto, o acordo que chegamos foi que acórdase abordar a disolución do organismo autónomo na seguinte sesión plenaria, o organismo autónomo do Museo, o Patronato, e comenzar a traballar inmediatamente para buscar unha solución para os fondos e a posible apertura deste museo. Bueno, este foi o que negociamos e esperamos que se cumpra. Lóxicamente, eu dou esta explicación e deixo, lóxicamente, a porta aberta que tanto SOE como Viralba Aberta fagan as matizacións que queiran ao respecto, porque tampouco son dios para si algo me deixei ou non dixen con suficiente claridade. E nada máis, pola nosa parte. Ben, gracias. Ben, antes de abrir o segundo turno de palabra, pois vou a contestar as matizacións que fixeron os distintos grupos, agradecer en primeiro lugar pois o ton e o voto favorable que anunciaron tanto Vilalba Aberta, que forma parte do goberno, como o BNG. Obviamente, pois intención deste goberno pois manter os compromisos acadados co BNG, ademais sobre unhas materias nas que nas reunións que mantivemos previos a este pleno, pois as tres forzas políticas estivemos de acordo na necesidade de abordar e acometer todas elas. E, en canto pois a postura anunciada por o Partido Popular, pois en primeiro lugar pois manifestar a miña sorpresa, porque me parece que os argumentos escribidos por a voceira para votar en contra pois son a todas luces pois querer motivar un voto, pero sin dar ningún só argumento convincente. Decía pois a voceira do Partido Popular que iban a votar en contra porque se recortaba persoal. Non é verdade, e xa o expliquei na miña primeira intervención, pero vou a volver a explicalo para que quede aclarado suficientemente. Cando dixen que había dúas prazas que foran obxecto dos procesos de estabilización e que quedaran desertas e que se procedía a amortizalas, pois referíame a unha praza de técnico de deportes e unha praza de operario de mantemento, que no seu contrato rezaba algo así como operario de mantemento na campaña de fútbol 2005-2006. Foron dúas persoas que foron contratadas cando gobernaba o Partido Popular con un contrato por obra ou servizo sen ningún proceso selectivo e que pasaron a traballar para o Concello dende o ano 2005 ata que un deles se foi a traballar a outra administración e o proceso quedou deserto e o outro ten unha incapacidade permanente e xa non está en activo e, por tanto, tamén a praza quedou deserta e, por tanto, procédese á súa amortización. Non se recorta a ninguén, ni se recorta non hai ningún recorte de persoal. E máis, reconvertimos as cantidades que se destinaban ao pago destas prazas á creación dunha praza de técnico de medio ambiente, que eu creo que é unha praza necesaria. Dixen antes que se llevan a encargar, entre outros cometidos, o control deste novo contrato do lixo, que é unha parte importante. Tan importante é deseñar un bon servizo e deseñar un bon contrato como ter un persoal encargado de cumprir, de que a empresa cumpra o que ten estipulado tanto nos pregos como na oferta que presentou. E creo que é fundamental e neso se van a reconvertir esas dúas prazas que dixen antes. Ademais, vanselle a encomendar outras tarefas tan importantes como controlar a saca de madeira. Todos os veciños e veciñas saben perfectamente, sobre todo os da zona rural, que cada vez que hai unha saca de madeira, moitas veces as pistas quedan desfeitas e os maderistas non se fan cargo. E creo que é fundamental, temos unha ordenanza que temos que facer cumprir e temos que velar porque cada vez que se faiga esa actividade, se faga dunha forma que non perxudique aos veciños e que non perxudique a estas infraestructuras rurais.
E creo que, ademais, hai determinados proxectos, sobre todo nas pistas, que se lle van a poder encomendar a este técnico e, por tanto, pois tamén vai a supoñer un aforro sobre pois cantidades que se están pagando a persoal externo. Decía tamén a voceira do Partido Popular que o seu voto iba a ser negativo porque se discriminaba ás asociacións. Eu creo que este é o orzamento no que se fai un maior esforzo porcentualmente para dotar de recursos ás asociacións, a todo tipo de asociacións, tanto as deportivas que perciben maiores subvencións que nunca, moito máis altas que as que percibían cando gobernaba o Partido Popular, e faise pois un esforzo adicional este ano, en concreto pois con algúns clubes pois que por os seus méritos deportivos pois así o consideramos oportuno. Eu creo que, ademais, se recuperan as subvencións ás festas das parroquias e, ademais, pois se vai a facer unha convocatoria de concurrencia competitiva na liña do que pedía días atrás o Partido Popular. Ademais de eso, bueno, decía tamén pois que iban a votar en contra porque o goberno non facía pois unha inversión, creo que cifrou en 850.000 euros como comprometera o voceiro de Vilalba Berta na campaña electoral. Pois gustaríanos poder facer este investimento, pero entonces tamén nos terá que decir o Partido Popular e a voceira do Partido Popular de que partidas vai a detraer eses 850.000 euros, se os detraemos dos servizos que presta o Concello, se os detraemos de gastos de persoal ou de onde os sacamos, porque usted propón que se invistan 850.000 euros, pero temos que sacalos do outro lado para poder facer este investimento. Di tamén que non hai un plan para actuación en obras. Obviamente non é cometido do orzamento pois facer este plan, nin ten o orzamento que conter este plan. Falaba tamén pois de que antes había unha programación cultural e deportiva. Fíxese, esa programación cultural empezou a haber cando gobernaba o Partido Socialista no mandato anterior, non co goberno do Partido Popular, e a programación deportiva, pois todo o mundo sabe que corre a cargo dos clubes deportivos e precisamente, como lle veño de referir, é este o orzamento onde se fai un maior esforzo en prol dos clubes. Eu creo que, argumentos podería vostede dar moitos e poderíamos estar aquí replicando durante moito tempo. Como lle dixen na miña primeira intervención, eu creo que o que vostede debería analizar é desas partidas que non temos comprometidas, cales non gastaría vostede, que subvencións retiraría, que partidas deixaría de executar. Eu, claro, o que me di de que diamos de baixa o programa Gestiona e que non teñamos un programa para que fiche o personal, pois podería ser outra opción. Poderíamos integrarnos na Deputación da Coruña, como nos dixo tamén pois a voceira do Partido Popular, poderemos pois estudialo neste pleno, a ver se podemos movernos a outra provincia, e a Deputación da Coruña pois nos paga esas aplicacións informáticas, ou podemos pois preguntarlle ao seu presidente se podemos firmar un convenio coa Deputación da Coruña para que non la pague. Pero, bueno, en todo caso, eu tamén pois quero facerlle unha reflexión que vai máis alá destas cifras e desta pois batalla dialéctica un pouco sobre cifras que creo que non levan a ningún lado, pero claro, vostede cando compara co goberno do Partido Popular, que gobernou aquí 40 anos ata o ano 2019, olvídase de dar unha cifra importante, e é que cando chegamos ao goberno o Partido Socialista no ano 2019, por o Servicio de Axuda no Fogar, a contía que estaba consignada no orzamento eran 45.000 euros. Hoxe estamos pagando 3.400.000 euros máis. O esforzo que se fai pois é un esforzo importante. Fíxese que falaba vostede pois de que hai determinadas partidas que non se controlan. Todas as partidas do Concello están controladas ao céntimo. Todas as facturas que se pagan se miran ao céntimo. Querolle, pois facer ver, por exemplo, que había facturas que se pagaban pois no seu goberno dende o ano 2008 por servicios de internet no rural que non se chegou a prestar nunca, e iso pois vostedes nunca o miraron, e agora pois quere que diamos de baixa pois aplicacións como Gestiona, que é o servicio pois o programa co que gestionamos pois todo o funcionamento
municipal. Eu creo que hai que ter en conta a realidade que temos neste momento, ten que facer unha valoración do orzamento tendo en conta a situación real do Concello e, bueno, se estes son os seus argumentos para votar en contra, pois, bueno, poderíame decir estes como calquer outro, pero a realidade, o que dixen antes, é que todos sabemos que nada do que se gasta aquí, pois, está vostede en contra porque sabe que todo o que está consignado no orzamento son gastos necesarios. Nada máis, e ten vostede a palabra para a súa segunda intervención. Vou empezar por Vilalba Berta. Decía o das axudas da Administración Autonómica. Mira, xa lle expliquei no seu momento que Vilalba non quedou fora por un capricho, senón porque naquele momento non cumplía as condicións desas subvencións. Pero tamén lle digo que se trouxo aquí unha moción e que o Partido Popular apoiouna. En ese sentido, creo que quedou claro a nosa postura. En canto de falar de plans que nos critica, teño que recordarlle aquí que o primeiro que falou de plans foi vostede. No seu programa electoral, a medida 9, dicía: poremos en marcha un plan de mellora e mantemento de vías no rural. Estamos criticando a min, pero que non incluía no seu programa foi vostede. Despois, en canto ás asociacións de mulleres rurais, asociacións feministas, asociación de veciños, entre outras, falaronme de moitas cousas, pero fóronse polos cerros de Úbeda. Isto vai a levar algún tipo de subvención ou non? Contésteme, por favor. En canto á intervención da alcaldesa, mira, eu pídolle que por favor non poña na miña boca cousas que eu non dixen. Eu non dixen de dar de baixa o Xestiona, explícollo agora, e pídolle que por favor sexa seria, porque o da provincia da Coruña dixenllo como un exemplo. Mire, as nosas propostas, e xa lle las dixen, pero claro, o problema que teñen é que nin nos escoitan ou escoitan o que lles interesa. Eran manter esa praza de operario da Madalena, que salía máis barato que pagarlle a unha empresa. Isto non suporía ningún coste adicional. Manter a praza de técnico de deportes ou destinala a un programador cultural, que non suporía incremento de custes. E o da Deputación, o que lle dixen foi que asuma a Deputación o custe das aplicacións informáticas. Non lle dixen en ningún momento dalas de baixa. Estoulle dicindo que o fan noutras provincias, e como o fan noutras provincias tamén se pode facer nesta. Iso suporíalle ao Concello un aforro de 100.000 euros. Outra cousa que propoñíamos era destinar o Fondo de Compensación Ambiental ás parroquias, que tampouco suporía un incremento do gasto, só cumplir as súas promesas electorales, que son as súas. Tamén propoñíamos reducir o gasto na publicidade, eses 34.500 euros que van destinar máis a publicidade e propaganda, que se destinen ás asociacións. Son propostas perfectamente viables. E non dixemos que íbamos votar en contra, dixemos que era difícil votar a favor, pero que aí lles deixábamos as nosas propostas e que en función do que nos dixeran sobre elas que decidiríamos o noso voto. Nin unha soa contestación. Como lles dicía, todas estas propostas non suporían ningún incremento, suporía unha redistribución. Pero, bueno, como a sempre, fan oídos xordos a todo o que trae aquí o Partido Popular, nesta e noutros plenos. Collen e meten todo no caixón. Estas son as nosas propostas, pero, bueno, como sempre, mantéñenos apartados de todo tipo de negociación. As nosas propostas, se as valoraríamos votar a favor deste orzamento. Como non se nos dixo nada, pois comprenderá que nos consideramos que estes son perfectamente asumibles e que polo menos esperábamos unha contestación. E dos 850.000 euros prometérono vostedes. Entón, estánme dicindo, vostede non, señora alcaldesa, pero si Vilalba Berta, levaba no seu programa electoral. Estánme dicindo entón que en campaña prometeron cousas que sabían que non iban a cumplir. E que me parece unha tomadura de pelo, sinceramente. Ben, señora López, en campaña falamos dun plan de mellora e mantemento de vías no rural. Levamos prácticamente ano e medio no goberno. Se contamos
un a un os euros que destinamos ás parroquias dannos en suma 787.000 euros. Insisto, 787.000 euros contando aportes de fondos propios e contando aportes procedentes de outras administracións. Eu non critiquei os plans, eu critiquei os plans sen memoria económica, que é o que vostede fai aquí mesmo. En fondos propios, este ano, sabe vostede, máis que xereo que vostede pode yo garantizar, que non podemos asumir investimentos desas características. E, desgraciadamente, tanto eu, como responsable de obras no rural, como o señor Fernández, como responsable de obras no casco urbano, vamos ter que vivir, neste caso, de aportes de outras administracións. Por iso é tan importante que non volva a pasar o que pasou o ano pasado ao respecto desta subvención que vostede di que Vilalba non cumpriu. Vilalba ten 3 parroquias afectadas pola concentración parcelaria. Hai un concello ben cercano, que é o concello de Cospeito, que ten unha, soamente unha, e recibiu 200.000 euros para a mellora de vías e camiños de titularidade municipal por parte da Xunta de Galicia. Vilalba, o concello de toda Galicia, con máis quilómetros de viais de titularidade municipal, sempre o digo, hai que repetilo para que os veciños nos entendan, chegaríamos en liña recta á cidade de Granada, non recibiu un só céntimo. Por tanto, señora López, o que nosotros criticamos non son os plans, senón os plans en etéreo, os plans valeiros, sen cuantía e memoria económica aparexada. Vou facer un exercicio de responsabilidade tamén, poñendo en boca o que creo que lle diría a Concelleira de Cultura ao respecto do programador cultural. Pode ser positivo que o Concello de Vilalba teña un programador cultural, pero a miña pregunta é, se tivéramos esa figura, co diñeiro que temos para a programación cultural, estaríamos, entendo eu, que na mesma, porque o programador cultural podería contratar sempre cando tivera diñeiro. Se non temos diñeiro para a contratación de actuacións, podemos ter un programador cultural ou podemos ter o presentador dos Óscar aquí no noso concello. Non vamos facer absolutamente nada. Sen diñeiro non se pode facer nada. Falou vostede da publicidade. Eu fixen unha relación de a donde destinamos cada euro do que, froito da negociación política cos nosos socios de goberno, temos de libre disposición. E dixenllo antes, eran 338.305 euros. De toda a relación de cuestións que lle puxen en riba da mesa, dígame vostede se ve aí a cuestión da publicidade e despois interpéleme. Nin un só euro para a publicidade. Lóxicamente nos houbera gustado, porque a publicidade, por exemplo, en termos turísticos, é moi importante. Poder, a través dos medios de comunicación, proxectar o noso concello. Temos un céntimo para iso. E eu insisto, sen subir os impostos aos veciños, non podemos recaudar máis. No concello entra o mesmo que veu entrando nos últimos 20 anos. E dixo yo tamén a señora Rouco. Desgraciadamente sale moitísimo máis. Fixo referencia a unha cifra que eu creo que é a que mellor define todo isto. Cando o Partido Popular gobernaba, tiña que consignar para o servizo de axuda no fogar 45.000 euros. Agora poñemos en riba da mesa 3.600.000 euros. Ao mellor, se a administración competente no servizo, tal e como reza o Estatuto de Autonomía, fixera os seus deberes, poderíamos utilizar, xa non digo todo, pero unha parte deses 3.600.000 euros para plans e máis plans e máis plans. E ao mellor o concelleiro de obras no rural e o concelleiro de obras no casco urbano estarían hoxe de festa porque poderían aglomerar todo o termo municipal e despois ainda lles quedaría para tomar un café. Señora López, e con isto remato, eu creo que o que temos que poñer en valor todos aquí é o exercicio de rigor e de responsabilidade presupostaria que se fixo. E, sobre todo, cando vimos hai escasas datas en prensa unha relación dos concellos que tiñan problemas económicos, dos concellos que estaban en números vermellos en termos prácticamente de insolvencia, os veciños e veciñas de Vilalba que viron esas notas de prensa non atoparon ao Concello de Vilalba, un concello saneado e un concello gobernado dende o rigor. Por tanto, o que lles pido é que modifiquen o seu posicionamento, que den apoio a estas contas e despois, en base ao pequeno marxe de maniobra que temos, encantado, como voceiro de Vilalba Aberta, de chegar a acordo, tanto con vostedes, como grupo municipal, como cos seus homónimos noutras administracións. Non lle escapa ninguna dúbida, será o beneficio dos veciños e veciñas do Concello de Vilalba.
BNG. Ben, bueno, vou a dar contestación pois a todo o que volveu a citar a voceira do Partido Popular. Eu non teño por que mentir e están, ademais, pois todos os veciños de testigos do que dixo vostede. A mí tamén me gustaría pois que a Diputación de Lugo nos pagase Gestiona, nos pagase todas as aplicacións informáticas do Concello e nos pagase pois un montón de gastos que temos aos que temos que facer fronte todos os días, pero non está na man deste equipo de goberno pois que a Diputación Provincial tome esa decisión. Por tanto, pois creo que é unha discusión carente de sentido. Eu pois apoio totalmente que a Deputación de Lugo pois dé máis recursos aos concellos, como tamén me gustaría que a Xunta de Galicia dese máis recursos aos concellos. Tamén noutros concellos como Ribadeo ven de anunciar un investimento de 9 millóns de euros para obras de saneamento, e aquí todos os vilalbeses e vilalbesas pagan religiosamente nos seus recibos mensuais o canon da auga que vai a Augas de Galicia. Por certo, nos últimos 4 anos 1 millón de euros de todos os vilalbeses e vilalbesas para o saneamento do término municipal de Ribadeo, que con 9 millóns de euros de inversión, pois creo que parte do que pagan todos os vilalbeses e vilalbesas por o seu recibo da auga, pois vai beneficiar neste caso aos veciños de Ribadeo. A min eso tamén me parece injusto e non por eso pois podo estar en contra dos orzamentos do Concello. Decía vostede pois que o operario do campo de fútbol sería mellor retomalo e non ter un contrato, pero é que fíxese, este contrato fíxose xa no tempo en que gobernaba o Partido Popular e había as dúas cousas, o contrato e máis o operario, só que o operario, pois bueno, por outras cuestións, pois non estaba moi operativo. Creo que este é un orzamento para o ano 2025. No ano 2025 temos un contrato de mantemento para o campo de fútbol e non ten ningún sentido pois manter a un operario que ademais non existe, facer un proceso selectivo para contratar a un novo cando pois este servizo está cuberto, tendo en conta os números dos que estamos falando e o apretado que está o orzamento do Concello. Falaba vostede dun plan de obras. Mire, neste momento estamos facendo as obras de reforma da cuberta da Casa do Concello e da envolvente térmica, tamén obras de mellora da eficiencia enerxética e da accesibilidade por importe de 1.200.000 euros. O luns van empezar as obras do punto de atención á infancia, unhos metros aí ao lado, onde se van a crear novas plazas de atención á educación de 0 a 3 anos, 20 prazas máis para esas familias que están en lista da garda na gardería. Nuns meses vamos a executar as obras de reforma do teito da Casa da Cultura, 130.000 euros. Estamos facendo tamén a obra de cambiar o pavimento do pabillón Mato Vizoso. Vamos a comezar as obras de pavimentación da rúa Rouco Varela e de parte da rúa de Guitiriz. Tamén se van a cometer pois o cambio das farolas daqui da Plaza da Constitución por unha cuestión obvia e porque é necesario. Todo isto, pois mire, é un plan de obras sen subir os impostos, sen acudir á Xunta de Galicia, que non nos dá nada para ningunha delas, e sin ter debe no Concello. Cando fala vostede pois que lle presentemos un plan de obras, aquí o ten. Se iso é necesario para que vostedes voten a favor, creo que o poden facer. Eu creo que se o Partido Popular tivese vontade de apoiar os orzamentos, faría unha proposta seria. Di vostede, non, é que os gastos de publicidade e de propaganda invírtese única e exclusivamente en promoción das actividades que fai o Concello. Obviamente, cando hai un especial da Feira do Capón, o Concello de Vilalba ten que estar e ten que apoiar. Cando hai un especial da Feira do Queixo, o Concello de Vilalba ten que estar e ten que apoiar. Cando hai un especial de polígonos, o Concello ten que estar e ten que apoiar. Cando hai un especial de piscinas, o Concello ten que estar e ten que apoiar. Cando hai un especial... E iso é no que se gasta en publicidade, en fomentar o turismo, en que fora de Vilalba pois se sepa que Vilalba existe. Creo que se vostede tamén está en contra deso, pois bueno, xa é unha cuestión que di bastante tamén do posicionamento do seu partido. Creo que as posturas están o suficientemente expostas despois de escoitar a postura do Partido Popular, pois eu lamento que non señan quen
de apoiar estas contas. Creo que saben, como a min, que non hai moito máis marxe e que non farían vostedes nada diferente, pero eso evidencia unha vez máis pois que apostan por levar a contra a este goberno, e iso pois é unha decisión persoal de cada un. Procedemos a votar este punto número 2 de aprobación do ditame relativo á aprobación inicial do Orzamento Xeral do Concello para o exercicio 2025. Votos a favor? Votos en contra? Non hai abstencións, queda pois aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Berta e o BNG. Pasamos ao punto terceiro, que a aprobación se procede do dictame relativo á aprobación do proxecto das obras de reforma da Unitaria do Santo en Vilalba, Lugo. Doulle a palabra neste punto pois ao concelleiro de Infraestruturas Rurais para que explique en que consiste este proxecto. Ben, o que hoxe traemos a sesión plenaria dende o equipo de goberno é, como ben dicía a alcaldesa, é ese proxecto de reforma da escola, antigo grupo escolar do Santo, cun orzamento para que os veciños e veciñas saiban de execución material que ascende á cantidade de 64.672,48 euros, ao que hai que engadir un 13% de gastos xerais por un importe de 8.407,42 euros e un 6% de beneficio industrial por importe de 3.880,35 euros, o que suma a cantidade de 76.960,25 euros, e que, engadindo o 21% do imposto polo valor engadido ao IBE por importe de 16.161,65, resulta un orzamento final de execución por contrata de 93.121,90 euros, en no que se propón un prazo máximo de execución de 3 meses. É un proxecto importante, é un proxecto ambicioso, e a laboura agora do equipo de goberno é conquerir ese necesario financiamento. Parte dunha demanda dos veciños e veciñas, nomeadamente os que fan parte da Asociación Cultural de Árbol, o gallá, o máis axiña posible, poidamos estar en disposición de poder executar estas obras. Lóxicamente, hai tamén outras moitas demandas, estes veciños e veciñas sábeno, e no momento no que todas elas poidan ter encaixe, pois comunicarémoslo aos diferentes grupos. Mais nada, e moitas grazas. Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Neste punto, decir que, nos estamos de acordo que se realicen estas obras. Constanos personalmente, tras as reunións que tivemos tamén, de que estas obras serán demandadas polos veciños. Esperamos que se poida seguir a realizar este tipo de obras para poder axudar ao resto das 28 parroquias que teñen tamén as súas demandas e as súas necesidades para poder levar a cabo este tipo de inversións nas súas respectivas instalacións. Entón, por a nosa parte, o voto vai ser favorable. Partido Socialista. Boa tarde. Efectivamente, un proxecto ambicioso, un proxecto importante para a dinamización das nosas parroquias. Neste caso, cómprelle a San Lorenzo de Árbol, pero supoño que tamén desa actuación importante poderemos disfrutar o resto dos veciños e veciñas, porque seguro que vai ser unha base para que a dinamización cultural e recreativa desa parroquia poidamos usar os demais vilalbeses. Supoño que así será. Felicitar ao concelleiro de Vilalba Berta por esta iniciativa e, como dicía o concelleiro do Partido Popular, que se vai ascendendo a outras parroquias na situación de poder ter uns orzamentos que podan permitilo. Evidentemente, actuacións desta importancia requiren un esforzo importante, e as vindeiras que se podan producir tamén así deberá ser. Noso voto favorable, evidentemente. BNG. Por suposto. Parabéns para os veciños de Árbol. Xa lles tocaba, reciban un... Dalle. Non me acaro co das cores, non son daltónico, problema de memoria. Digo que parabéns para os veciños de Árbol, porque, por fin van ver o seu desexo cumprido. Por suposto, o noso voto vai ser favorable.
Ben, pois como xa todos os grupos pois expuxeron o seu pronunciamento e sendo pois nesta ocasión pois favorable por parte de todos os grupos, vamos proceder a votar este punto que é a aprobación se procede do ditame relativo á aprobación do proxecto das obras de reforma da unitaria do Santo en Vilalba, Lugo. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Vamos a pasar ao punto cuarto, neste caso é a aprobación se procede do ditame relativo ao otorgamento a don Santiago Mato Vizoso da designación co seu nome ao Conservatorio de Música da nosa vila, ostentando así o nome de Conservatorio de Música Santiago Mato Vizoso. Ben, antes de tratar este punto, pois teñen que saber os veciños e veciñas que nos estén vendo e escoitando neste momento que este punto veu a unha sesión plenaria anterior. O noso regulamento de honras e distincións pois di que para acadar calquer honra ou recoñecemento pois son necesarios os 2/3 da corporación. Nese caso, pois non se acadou esta votación. Posteriormente a iso, pois unha vez se creou a Comisión de Honras e Distincións, esta proposta que fixo o Instituto de Estudios Chairegos foi levado a esa Comisión de Honras e Distincións e foi ditaminado co voto favorable de todas as forzas políticas, polo que ven hoxe a este pleno. Como xa nunha sesión plenaria anterior e tamén nesta Comisión de Honras e Distincións se tratou e se debateu acerca da conveniencia de nombrar o Conservatorio de Música de Vilalba co nome de Santiago Mato Vizoso, creo que xa é unha cuestión que todos os concelleiros e concelleiras coñecen, ademais de ter toda a información do expediente á súa disposición e, por tanto, pois, salvo que algún dos grupos queira intervir, entendo que pasaríamos directamente á votación deste punto. Non sei se alguén quere intervir ou facer algunha consideración. Vale, pois procedemos á votación deste punto número 4, que é o otorgamento a don Santiago Mato Vizoso da distinción de designar co seu nome ao Conservatorio de Música da nosa vila, ostentando así o nome de Conservatorio de Música Santiago Mato Vizoso. Votos a favor? Ben, pois por unanimidade, por tanto, pois queda aprobado este punto número 4. Vamos a pasar ao punto número 5, neste caso é unha dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión ordinaria do Pleno. Como o seu enunciado indica, é simplemente dar conta, está a disposición de todos os concelleiros pois esta documentación para a súa consulta. O punto seguinte, o número 6, é a aprobación, se procede, da moción do Grupo Municipal Popular instando ao Goberno de España e á Xunta de Galicia a tomar as medidas necesarias para paliar a falta de médicos de atención primaria e pediatras no centro de saúde. Tendo en conta que o BNG presenta unha moción, neste caso sería o punto 8º da orde do día, que é a aprobación se procede na moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación da asistencia sanitaria no PAC de Vilalba, e dado que pois coinciden na temática, pois vamos a debatir conxuntamente os puntos número 6 e o punto número 8. Por tanto, voulle dar a palabra en primeiro lugar ao voceiro ou voceira do Grupo Popular para que expoña o que les propoñen, e a continuación ao voceiro do BNG para que faga o mesmo, e despois pois daremos voz aos restantes grupos. Por tanto, ten a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular que defenda, neste caso, esta moción. Ben, boas tardes a todos e a todas. Traemos a colación esta moción porque creo que é un tema que se está comentando no pobo e que está causando malestar entre toda a población de Vilalba, o cual, dentro do Partido Popular, comprendemos e aceptamos, non? A falta de médicos non é un problema exclusivo de Galicia. Esta falta de médicos débese a unha combinación de factores estruturais, administrativos e sociais. Algunhas das principais causas inclúen xubilacións masivas e falta de sustitución. Moitos médicos están a alcanzar a idade de jubilación, especialmente en atención primaria, sen un número suficiente de profesionais novos para sustituílos. Falta de prazas MIR, especialización insuficiente. O número de prazas no MIR non é suficiente para cubrir a demanda, especialmente en especialidades graves como a medicina familiar e pediatría, que son as que acontecen aquí no noso PAC de Vilalba.
Algúns médicos recentemente formados prefiren especializarse noutras áreas con mellores condicións laborais. Cargas asistenciais elevadas, con cotas de pacientes moi altos, especialmente en zonas rurais, falta de incentivos atractivos para os médicos para que traballen en zonas rurais, aumento da demanda asistencial debido principalmente ao envellecemento da poboación galega. A política de saúde da Xunta de Galicia ten varios puntos destacables que reflicten o seu compromiso co benestar dos cidadáns galegos, aínda que, como toda política, está aberta ao debate e a mellora. A Xunta priorizou nos últimos anos o fortalecemento da atención primaria como base do sistema sanitario, aumentando os investimentos en infraestructuras, modernizando centros de saúde e mellorando o acceso aos servicios en áreas rurais, onde a dispersión poblacional é un desafío. Tamén se impulsou a contratación de novos profesionais de medicina e enfermería, aínda que se recoñece que a demanda segue superando a oferta nos algúns puntos. Nos últimos anos, a falta de personal médico xerou unha crecente presión sobre os servicios sanitarios das comunidades autónomas, afectando a calidade da atención que reciben os cidadáns. A pesar dos esforzos realizados polas comunidades autónomas para reforzar os seus sistemas sanitarios, o número de médicos sigue sendo insuficiente. Esta situación viso agravada, como xa comentei anteriormente, con factores como o envellecemento da poboación, o aumento de enfermedades crónicas e a falta de medidas efectivas para reter e atraer o talento médico. Este problema non é exclusivo da nosa comunidade autónoma. Só hai que mirar a prensa en comunidades como Asturias, Cataluña, Castela-A Mancha, gobernadas todas elas polo PSOE, para ver que se enfrontan ao mesmo problema. Non pode contratar máis médicos porque non hai profesionais. Esta falta de médicos é un problema que tamén afecta ao Parque de Vilalba, como xa comentei no comezo da miña intervención. De aí que, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, amosemos a nosa preocupación por esta situación, facendo necesaria solicitar unha modificación do sistema de elección de prazas MIR e solicitando a Xunta de Galicia que se cubran o antes posibles as plazas vacantes. Entendemos que esta petición será compartida por todos os grupos políticos, e supoño que tamén máis todavía polo Bloque Nacionalista Galego, porque presenta unha moción moi parecida do Partido Popular, e que, polo tanto, todos eles voten a favor da mesma. Benegal? Ben, entendo que o plantexamento ao mellor non é exactamente o mesmo, non sei, eu procedo a ler o documento que nos elaboramos sobre isto, en todo caso facer unha reflexión, é dicir, levamos moitos anos formando nos nosos fillos médicos, enfermeiros, personal sanitario que hoxe está traballando Donde está traballando? Pois noutros lugares. Por que? E non precisamente nin en Galiza, nin en España. Por que? Porque os deixamos marchar. Aquí gastamos os cartos en formalos e outros países aproveitaron o que nos deixamos escapar. Esa é unha reflexión que creo que bastante sensata, me parece. Ben, a exposición de motivos da nosa moción dice a Consellería de Sanidade leva anos recortando e desmantelando os recursos de sanidade pública galega, especialmente na atención primaria, coa finalidade de reducir gasto e favorecer a sanidade privada que medre de maneira imparable. Paralelamente, os responsables do Sergas son incapaces de planificar e xestionar a atención primaria, poñendo en cuestión a continuidade do sistema. Entre outras moitas circunstancias, as reduccións de persoal, a prioridade pola consulta telefónica ante a presencial, especialmente desde a pandemia, as dificultades para contactar cos centros para conseguir cita. Un enfermo chama para pedir unha cita, estou con unha gripe tremenda, con non sei que, e resulta que ves para dentro de 20 días. 20 días xa che pasou. Ou xente con outros problemas que despois requiren unha hospitalización prolongada. O peche de consultas, centros e PACs que tamén siguen pechando, impiden un acceso normal á asistencia sanitaria da poboación e crean listas de agarda que son inaceptables. Como consecuencia, desapareceu da atención primaria a promoción, a prevención, a rehabilitación, participación e o traballo comunitario, mentres que o persoal está sometido a unha situación de presión, inestabilidade e precariedade incompatibles cunha atención de calidade. Médicos que teñen unhas listas de pacientes que son realmente prácticamente imposibles de atender, que están traballando moitas máis horas das que legalmente lles corresponden, moitas veces por vontade propia. Para facer frente a esta situación, a plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia, integrada por organizacións sociais, sanitarias, sindicais, políticas e de pacientes, ten presentado ante o Parlamento Galego as seguintes iniciativas legislativas.
Establecer a atención presencial a pacientes como regla xeral para as consultas médicas. Fixar uns mínimos na disponibilidade de centros e persoal por habitante para salvaguardar a calidade de atención a pacientes. Acabar coa inestabilidade e precariedade do persoal e realizar como mínimo unha convocatoria anual de prazas. Reabrir as consultas, centros de saúde e PAC de urxencias pechados durante os últimos anos. Incrementar o persoal médico, de enfermería e administrativo dos centros de saúde e redimensionar os seus cadros de persoal incorporando novas categorías profesionais aos equipos como psicología, fisioterapia, atención temporal, logopedia, etc. Para desmedicalizar a atención e ofrecer unha asistencia integrada. Recuperar as xerencias de atención primaria para dotala de capacidade de planificación e autoxestión e acabar co seu sometemento aos hospitais. Que sexan o elemento esencial para organizar e integrar a atención primaria cos hospitais, a saúde pública, a asistencia social e a atención á dependencia. Desenvolver as conclusións do Consello Técnico de Saúde de Galiza, poñer en marcha o Consello de Saúde de Galicia e os Consellos de Saúde de área sanitaria para que a poboación teña capacidade real de planificar, decidir e avaliar a actividade dos centros. Dada a gravidade da situación da atención primaria en risco real de desmantelamento e privatización, todas as medidas recollidas na ILP deberían ser aprobadas de maneira urxente polo Parlamento de Galiza e viren acompañadas dun incremento orzamentario da atención primaria ata alcanzar o 25% do total. As institucións locais somos esenciais no proceso de recuperar os recursos, garantir a accesibilidade á asistencia, desmasificar as consultas, reabrir os centros e PAC pechados e acabar con listas de espera que son incompatibles cunha asistencia racional e de calidade antes de que sexa demasiado tarde. No caso particular do PAC de Vilalba, a situación é dunha gravidade extrema, coa insuficiencia ou mesmo carencia de persoal sanitario, citas médicas non inferiores a 15 días, negación de asistencia de non presentar cado febril, unido a unha absoluta pasividade e ineficiencia da xefatura local de atención primaria impropia dun profesional responsable. Ao ver o disposto, o BNG de Vilalba somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción consoante os seguintes acordos. Primeiro, o Pleno do Concello de Vilalba manifesta o seu apoio incondicional á ILP promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública e comprométese a colaborar activamente nas actividades informativas de carácter unitario que se realicen para recuperar unha atención primaria de calidade. E segundo, dada a situación de precariedade do PAC de Vilalba, o Pleno do Concello de Vilalbés exixe ao equipo de goberno da Xunta de Galiza, nomeadamente a Consellería de Sanidade, a inmediata recuperación da totalidade dos servizos sanitarios neste centro para garantir a atención sanitaria da poboación afectada tal que en dereito corresponde e procede. Nada máis. Partido Socialista. Ben, eu lembro nesta mesma sesión, non nesta sesión, pero neste mesmo salón de plenos, con anterioridade, debates importantes ao respecto da saúde pública, ao respecto da asistencia sanitaria no ambulatorio de Vilalba, ao respecto de un conxunto de situacións que levaban pois a nosa sanidade a sufrir unha precariedade non digna para a atención ás distintas doenzas das distintas persoas. Comenzaba o voceiro do Partido Popular dicindo que traían esta moción porque había malestar en Vilalba. Aí é unha parte xa do que diferimos un pouco os distintos grupos políticos. Benvidos a falar de sanidade, benvidos a reivindicar sanidade, atención primaria, atención na sanidade pública as distintas doenzas das nosas familias. Todos sabemos, non vamos aquí a especificar moito sobre o que nos costa unha atención en días, en demoras, en especializacións, etc., en Vilalba, pero tamén noutros sitios. En Vilalba hoxe ainda temos algún médico. Concellos pequenos hoxe en día están pechados, e consultorios en outros concellos están pechados. Hai 15 días había unha concentración no Concello de Orol porque se pechou o consultorio, non teñen médico. Non vin a nadie do Partido Popular que faiga ningunha situación reivindicativa ao respecto desas cuestións. Non vin a nadie do Partido Popular. Os que estamos aquí representados neste salón de pleno, si estábamos, pois hai pouco máis de... Foi deixeme mirar...
en febreiro do 2023 houbo unha concentración en Santiago de Compostela importantísima para demandar precisamente saúde pública, resposta, atención sanitaria, e estábamos todos os destes grupos, hagas ustedes, votábamos os de menos. Benvidos, como dicía, fixos ustedes, o Grupo Socialista estaba presente nesa manifestación, en primeira plana, nesa manifestación reivindicando a saúde pública, que vai moito máis aló, como digo, da atención no PAC de Vilalba. No PAC de Vilalba sabemos todos a situación no que estamos, dos 11 cupos de atención primaria, 3 están hoxendía sin cubrir, deses 3, un cúbrese solamente 3 días á semana e un día deses 3 días a media xornada. Venen as xubilacións, 3 xubilacións que se prevén en meses sucesivos e, evidentemente, estamos nun problema delicado en Vilalba, pero tamén noutros concellos. Por lo tanto, estamos de acordo, como non, en todas as circunstancias que explica tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego, pero, insisto, vai un poquinho máis aló da cuestión da circunstancia do Concello de Vilalba. É unha situación de país, é unha situación de Galicia, e aí é onde debemos enfrentarnos un poquinho a esta realidade e ser un poquinho máis, non a palabra non é belixerantes, pero sí reivindicativos diante das estruturas administrativas e de goberno, independentemente que señan do Partido Popular como a Xunta de Galicia, e onde poda tamén suscitar algunha mellora na estrutura de goberno estatal, neste caso presidido por un presidente socialista. Por lo tanto, apoiamos estas dúas mocións no seu conxunto e esperamos que reciban tamén o voto tanto do Partido Popular tamén que presentan os compañeiros do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, Vilalba Berta. Sí, no. Ahora sí, verdade? Ben, pois cambiamos de legislatura e volvemos con un debate que o gallá tivera xa sido esquecido por todas e todos os que estamos aquí, non? Porque cando as cousas se poñen feas, a sanidade pública está aí, e creo que se algo xera consensos, independentemente do sentir ideolóxico dos nosos veciños, é o que necesitamos os cuidados, é o que necesitamos dun sistema de saúde pública, máis concretamente da atención primaria, forte e resolutivo. Na pasada legislatura, Vilalba Berta trouxo varias iniciativas na liña da que hoxe plantexou o compañeiro Tino en nome do Bloque Nacionalista Galego. Dixo tamén o voceiro do Partido Socialista hai escasas datas. 3 dos 4 grupos que estamos aquí representados estábamos na cidade de Santiago reivindicando unha sanidade pública universal e digna para todas e todos os galegos e galegas. E concretamente aquí tamén, e co servizo de pediatría en risco, pois Vilalba Berta no seu momento tivo que tomar unha decisión que nunca é desexable, que é a de convocar unha formación política, unha movilización. Sempre é mellor que sexa o tecido asociativo, sempre é mellor que sexa o tecido sindical. Nese momento víamos que nada se estaba a mover en termos de movilización, que sí en termos políticos, e queríamos canalizar un pouquinho ese descontento dos veciños e das veciñas. Nese intre, lembro que a portavoz do Partido Popular nos criticou en sesión plenaria por esa acción, e creo que o tempo nos dá a razón, a sanidade pública hai que defendela. É posible que aquí, en pouquiño tempo, os veciños e as veciñas tiñamos que volver a tomar a palabra e facelo nas rúas, onde, desgraciadamente, parece que é o único sitio onde as administracións, neste caso competentes, son onde nos escoitan. Falamos do servizo de pediatría, pero tamén se me veu á cabeza todo o que aconteceu nos últimos anos aquí, no Centro de Saúde de Vilalba, co servizo de reumatoloxía, co servizo de xinecoloxía. Cantas veces falamos de igualdade nesta sesión plenaria, non se me ocurre un servicio máis importante para as mulleres de vila e parroquias co servizo de xinecoloxía, cal se lles foi deturpado. O servizo do oculista. O servizo do oculista tamén pasou a mellor vida no noso concello
E por último, o que ten que ver cos cupos. Falou tamén o voceiro socialista de que deses 11 cupos, 3 están sin cubrir e temos aí en ciernes 3 xubilacións. Eu, como voceiro de Vilalba Aberta, quixera reivindicar aquí que o noso posicionamento é que toda iniciativa que se aprobe conte co consenso de todas as formacións políticas. Eu creo que os veciños que nos están vendo agora e os veciños que lerán a prensa mañá creo que están un pouquiño fartos e con razón non de ver que pleno tras pleno, cando traemos estas cuestións da sanidade pública, pois os diferentes grupos reproducimos sempre os mesmos discursos e nos máis dos casos coinciden co argumentario dos partidos a nivel supramunicipal. Eu creo que hoxe temos unha oportunidade de dar exemplo aos veciños e as veciñas e de chegar a un consenso que quizáis non sirva materialmente para nada, pero creo que sí simbólicamente poida dar pé a que os veciños e veciñas de Vilalba sigan loitando e que as administracións, neste caso competentes, se poñan as pilas a este respeito. Por tanto, o meu chamamento aos propoñentes das dúas mocións que aquí se debaten, o voceiro do Partido Popular e o voceiro do BNG, é que, se é posible, cheguemos a un consenso ao respecto duns puntos mínimos para poder pronunciarnos aquí como corporación municipal, en definitiva como representantes dos veciños e das veciñas. Deixemos as nosas diferenzas partidistas nunha cuestión tan importante e cheguemos a un acordo que eu creo que será o que os veciños nos demanden. Ben, pois neste segundo turno pediríalle tanto aos voceiros de BNG como o Partido Popular que se pronuncien tamén ao respecto dos acordos que contén a moción do outro partido para ver se somos quenes de aprobar por unanimidade ambas dúas propostas. Partido Popular. Ben, eu creo que todos os grupos políticos aquí presentes, como dicía o voceiro do Partido Socialista, estamos de acordo en que a falta de médicos en atención primaria pois non é un problema exclusivo do Concello de Vilalba, é un problema de moitos concellos de Galicia, de moitos concellos de España, pequenos e grandes, non? A Xunta de Galicia está facendo todo o posible para intentar solucionar este problema. A Consellería de Sanidade vai destinar 1.668 millóns de euros para reforzar a atención primaria e vai convocar 523 novas plazas. Podría dar aquí un montón de cifras, pero creo que non, como facendo un pouco de caso ao voceiro de Vilalba Aberta, creo que a xente que nos escoita, pois creo que está cansada de escoitar cifras dun lado e de outro, é unha discusión banal, non? Creo que chegaríamos ao mesmo final, non? Estar de acordo, pois discutir se son 1.000, se son 1.500. Eu creo que o fondo da moción, creo que está claro, todos que queremos o mellor para, non só para a sanidade de Vilalba, sino para a sanidade pública de toda Galicia, de toda España, e por eso queremos que esta moción salga adiante, non? Eso sí, eu sí que pediría que se debería mellor a moción do Bloque Nacionalista Galego que se pudera votar eses dous puntos por separado. Nosotros estamos totalmente de acordo no segundo punto, que é similar ao punto que leva o Partido Popular, pero non podemos estar de acordo no primeiro punto porque moitas das cousas que reivindican ese punto pois son cousas que está intentando solucionar a Xunta de Galicia ou que xa ten solucionada. Nada máis pola parte do Partido Popular, nada máis. Bloque Nacionalista Galego. Estou intentando interpretar o que me decía o compañero do Partido Popular. Refírese ao primeiro punto, que non están de acordo co primeiro punto que dicen que o Pleno do Concello de Vilalba manifesta o seu apoio incondicional á ILP promovida pola Plataforma de SOS Sanidade Pública, comprométese a colaborar activamente nas actividades informativas de carácter unitario que se realicen para recuperar unha atención primaria de calidade. Non entendo que pode ter o Partido Popular en contra de unha plataforma SOS Sanidade Pública. Non sei. O segundo punto dice que sí, que está de acordo en segundo punto, xa non o vou ler. Non sei, non entendo moi ben. Pero, bueno, en todo caso, bueno, o BNG vai manter a moción así, entonces, se queredes votarla por separado. Pero aceptas a votación por separado ou mantela a votación conxunta dos dous puntos? Eu manteño a votación conxunta dos dous puntos. Vale. Partido Socialista? Sí, nosotros apoiamos os puntos de acordo que presenta o BNG e tamén o punto de acordo que presenta o Partido Popular.
Por lo tanto, pues, bueno, se van as votacións por separado, daremos conformidade ás dúas mocións independientemente. Exactamente o mesmo que plantexou o voceiro socialista. Ben, eu creo que felicitarnos do voto no desta moción. Ao final, pois, hai algo que creo que todos temos claro que é fundamental, que é a saúde e, por tanto, a sanidade. O que non poido entender moi ben pois é a postura do Partido Popular ao respecto do punto primeiro da moción do BNG, cando afirma que son puntos que xa está solucionando ou intentando solucionar a Xunta de Galicia. Entendo que, por tanto, son cuestións necesarias e o Partido Popular pois non pode votar a favor. Bueno, procedamos pois a votar en primeiro lugar a moción que propón o Partido Popular, con ese acordo de dirixirse ao Goberno de España para que axilice o proceso de homologación de títulos dos profesionais sanitarios, tomando as medidas necesarias para favorecer que haxa profesionais nas especialidades de familia e pediatría, evitar prazas vacantes, limitar a taxa de reposición e axilizar a formación na especialidade de médico de urxencia, así como dirixirse á Xunta de Galicia para que cubra no menor tempo posible as prazas de profesionais de atención primaria e pediatría no Centro de Saúde de Vilalba. Votos a favor? Aprobada por unanimidade. E procedemos agora a votar a moción do BNG cos dous puntos que se contemplan no acordo. O primeiro, que o Pleno manifesta o seu apoio incondicional á ILP, Iniciativa Legislativa Popular, promovida pola plataforma SOS Sanidade Pública, e comprométese a colaborar activamente nas actividades informativas de carácter unitario que realicen para recuperar unha atención primaria de calidade. E o punto segundo, dada a situación de precariedade do PAC de Vilalba, o Pleno do Concello Vilalbés exixe ao equipo de goberno da Xunta, nomeadamente á Consellería de Sanidade, a inmediata recuperación da totalidade dos servicios sanitarios neste centro para garantir a atención sanitaria da poboación afectada, tal que en dereito corresponde e procede. Procedemos, pois, á votación desta moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobada tamén cos votos a favor do Partido Socialista, BNG e Vilalba Aberta, e coa abstención do Partido Popular. A orden do día. Vale, pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 7 da orde do día, que é a aprobación. Se procede da moción do Grupo Municipal Popular para o recoñecemento e a protección da figura de don Manuel Fraga Iribarne. Ten a palabra pois o voceira do Partido Popular neste punto. Por todos e todas os aquí presentes, esa vida trayectoria política e académica de don Manuel Fraga Iribarne, aínda que foi ministro durante o réximen de Franco entre os anos 1962 e 1969, cabe recordar que durante esta época aprobou a Lei de Prensa, que supuxo o final da censura previa e permitiu a apertura de novas empresas periodísticas, ademais de convertir a España nunha potencia mundial do turismo. As posicións e planteamentos de Fraga durante esta época valeronlle ser identificado non só como no sector aperturista do réximen, senón, según Palomares, como pionero entre reformistas e incluso a cabeza da súa causa e dun programa político centrista desde 1969. Fraga foi un dos pais da Constitución de 1978 e desempeñou un papel clave na transición democrática. A súa participación en eventos como a presentación de Santiago Carrillo no Club do século XXI simbolizou o seu compromiso co diálogo e a reconciliación. Ademais, foi presidente da Xunta de Galicia na España constitucional e democrática con 4 maiorías absolutas, consolidando a súa aportación ao sistema democrático español. A valoración da figura dunha persona pública debe atender a súa trayectoria completa, considerando o contexto histórico, político e social de cada etapa da súa vida. Este enfoque fundamentase na idea de que a identidade e o legado dunha persoa non poden ser reducidos a un período específico, especialmente no caso de figuras que contribuíron de maneira significativa á transformación dunha sociedade. No caso de Manuel Fraga, limitar a súa valoración únicamente á súa etapa como ministro do réxime franquista resulta inxusto, xa que a súa vida pública abarcou máis de 7 décadas, nas cales desempeñou roles determinantes na construción e consolidación da democracia española.
A valoración integral permite distinguir entre o simbolismo que un individuo encarna en distintos contextos históricos. Fraga, máis alá da súa etapa como ministro de Franco, simboliza a súa contribución ao diálogo entre sectores opostos e o seu papel na reconciliación nacional, aspectos esenciais para entender a transición pacífica en España. En Vilalba, a súa vida natal, deixaron pegada diversas xestións e iniciativas que contribuíron ao avance do municipio e a súa participación na modernización da vila, mediante xestións que melloraron o benestar da veciñanza, pegada que valorou o pobo de Vilalba refrendando co seu voto de Manuel Fraga nas repetidas eleccións ás que se presentou. Como recoñecemento do pobo vilalbés a súa labor no ano 1970, cabe recordar que nesa época Fraga xa non era ministro, colocouse un busto na Alameda Basanta Olano, financiado por aportacións realizadas polos veciños e veciñas do pobo de Vilalba, fronte á súa casa natal. Este elemento simboliza o agradecemento a un político que desempeñou un papel determinante na historia do noso municipio de Galicia e de España. Por todos postos, solicitamos dos grupos aquí presentes que valoren positivamente a moción que presentamos desde o Partido Popular e voten a favor da mesma. Ben, bueno, ao respecto desta moción hai que facer pois unha serie de consideracións. A primeira delas é que o Concello de Vilalba ten unha ordenanza que é a número 50, que é o Regulamento de Honras e Distincións. Precisamente, pois, a petición do Partido Popular nunha sesión plenaria creouse unha comisión de honras e distincións en memoria democrática precisamente para tratar de estudiar todas estas cuestións. Esa comisión reuniuse pois, en pasadas datas e fixeselle chegar aos distintos grupos políticos un informe elaborado por un historiador ao respecto pois, dos vestixios que quedan no noso rueiro e daquelas honras e distincións que foron concedidas durante o período coincidente coa dictadura franquista. Entre esas honras e distincións estaba precisamente pois este busto de Manuel Fraga que está situado a escasos metros daqui na Alameda. Consta nos arquivos do Concello e así pois teñen os concelleiros e concelleiras a súa disposición dentro desta documentación pois as actas dos plenos nos que lle foi recoñecido esta distinción, neste caso pois a colocación dun busto en bronce a don Manuel Fraga Iribarne e isto pois foi acordado no ano 1969 coincidindo pois coa dictadura franquista. Hai unha lei que é de obrigado cumprimento que é a Lei de Memoria Democrática que pois exixe que todas estas honras e distincións que foron concedidas en exaltación de figuras do período franquista pois sexan retiradas. Entón, bueno, creo que, por un lado, o punto primeiro, garantir a permanencia e protección do busto de don Manuel Fraga situado na Alameda Basanta Olano, pois, en certo modo, podería entrar en contradicción con esta Lei de Memoria Democrática. E o segundo punto desta moción, que sería instalar unha nova placa a fin de que se recoñezan os seus méritos e contribucións como redactor da Constitución Española de 1978 e como presidente da Xunta de Galicia máis lonxevo do período democrático, pois exixiría, de acordo con ese regulamento de honras e distincións, pois a tramitación dun expediente previo que fose levado a esta comisión de honras e distincións e, se conta co ditame favorable, pois veña a esta sesión plenaria e terá que ser refrendado polo voto dos 2/3 da corporación, igual que calquer outra honra ou distinción que se plantee a este pleno. Por tanto, eu pediríalle neste punto ao Partido Popular que deixe esta moción en riba da mesa para o seu análise e estudio na comisión oportuna conforme pois se ven facendo con outras honras e distincións e conforme pois ao que o propio pleno e os propios membros do Partido Popular solicitaron nunha sesión plenaria anterior. Ben, polo que entendín, a esa comisión teria que ir a instalación dunha nova placa que sei que tenía que aprobar as 2/3. Pero non ten por que ir a esa comisión a garantir a permanencia e protección do busto de Manuel Fraga Iribarne, que é un dos puntos que estamos reclamando nesta moción. Entón, poderíamos debatir nesta moción garantir a permanencia e protección do busto de Manuel Fraga Iribarne situado na Alameda Basanta Olano e retiramos
instalar unha nova placa, que esa nova placa podes estudiar nesa comisión. Bueno, non teño ningún inconvinte en que se siga debatindo a moción, pero sí que teño certas dúbidas sobre a legalidade deste punto que plantea o Partido Popular por o que acabo de expresar. Entonces, en todo caso, eu creo que o que procede é deixar esta moción en riba da mesa, que se elabore un informe por parte dos servicios xurídicos da Corporación acerca de si un pleno dun concello pode aprobar unha resolución que poida entrar en conflicto con unha norma estatal que entendo que é de obrigado cumplimento, como é a Lei de Memoria Democrática. Entón, bueno, pois vamos a retirar este punto da orde do día e esperaremos a ver pois a legalidade de garantir a permanencia e protección a un elemento que podería estar pois en contradicción con unha norma de rango estatal. En canto ao punto número 2, pois haberá que tramitar o expediente pois conforme as normas que nos demos, igual que se fixo pois no punto 3º respecto á denominación do Conservatorio de Música co nome de Santiago Mato, pois ou calquer honra ou distinción que se propoña a este pleno pois debe seguir o mesmo mecanismo que foi empregado para esta honra e que ademais, insisto, foi unha proposta do propio Partido Popular a creación desta comisión. Pasamos pois ao apartado de rogos e preguntas. En primeiro lugar, hai un rogo do Partido Popular instando o arranxo de pistas no medio rural. Doulle a palabra ao voceiro do Partido Popular para que defenda este rogo. Se ten algunha dúbida, pois aclaro yo. Esta moción, a petición miña como presidenta da corporación, en este caso do pleno, vai a quedar encima da mesa ata que teñamos un informe ao respecto de si votar favorablemente este punto número 1 pode entrar en contradicción coa Lei de Memoria Democrática. E pasamos ao punto seguinte da orde do día, que é o punto número 9, que é o rogo do Grupo Municipal Popular instando o arranxo de pistas no medio rural. Ben, neste punto, bueno, todos os concelleiros o teñen, falamos un pouco do mesmo que falábamos antes, dunha planificación. Bueno, todos somos coñecedores do estado no que se atopan as vías do rural, que están moi deterioradas. Os exemplos que lles traemos aquí son o que nos trasladan os veciños da parroquia de Alba. Dinnos que a pista que vai dende o campo da festa de San Xoán de Alba ata a estrada Antiga Serra, a pista do Cotillón que une Alba con Torre, que presentan numerosos danos no firme, igualmente a de Carral Maior. Ademais de dificultar o acceso aos residentes, pois, como sabemos todos, as nosas parroquias pois dedícanse en moitos casos a actividade agrícola e gandeira, e o paso diario por estas vías pois dificulta bastante o día a día destas explotacións, non? Recentemente, que non vai aquí nesta moción, pero traigolle outro exemplo, visitamos a parroquia de Carballido. Aí hai unha explotación gandeira que xa non lle veñen os camións traer o pienso para os seus animais. A situación é bastante grave. Entón, por iso pedíamos un plan, é dicir, imagínese, pois hai 20 vías para arranxar, que oxalá foran 20, que son moitas máis, pero falolle dun exemplo. Hai 20 vías, pois 5 son as prioritarias ou as urxentes, non? E aquí falábase nun pleno de facer unha especie de comisión onde todos os partidos participaran na prioridade, porque hai moitas, sabemos que é imposible atendelas todas xuntas, a ver, hasta aí chegamos todos, pero sí que hai unhas que están máis danadas que outras, entón aí imos con este plan, unhas prioridades que estén claras. E despois tamén pedimos, que xa o pedimos noutras ocasións, esa reparación do firme e sobre todo das limpezas das cunetas, que é vital. Hai pistas que se arreglaron recentemente,
concretamente por vostede, señor Renda. Os invernos que veñen aquí sabemos todos como son. Hai algunha que xa empeza a ter pequenos desperfectos. Claro, podemos arranxar un vial da mellor maneira, si quere, pero coa auga de todo o inverno por riba, todo o arreglo, toda a dotación económica que se puxo nesa vía, pérdese. Entón, nos creemos que é esencial facer esa limpeza das cunetas polo tema das augas pluviais. Ese é o que lle pedimos, que faiga unha prioridade e que atendan pois a estas cuestións. Ben, moi rapidamente, señora López. É obvio, eu creo que vostede sabe, que esa planificación existe e que puntualmente vamos definindo cales son as nosas liñas de actuación a medida que vamos tendo o crédito. Fíxese, a partir de mañá comezará un carrusel de obras que sempre, lóxicamente, tamén o sabe vostede, os veciños que nos oen, está condicionado polo tempo, que nos levará a actuar como concello no vial de acceso ao barrio da Bardela, no vial de acceso ao barrio de Cartemil, no vial de acceso ao barrio da Bouza Lourixe, no vial que comunica os barrios do Caldapena con Vilariza e o Carboeiro en Oleiros, e o vial que comunica o barrio de Gadín coa Granda en Oleiros. Ademais, con vistas a que xa sabemos a cantidade que temos ao noso dispor no que ten que ver co Plan Único, o Plan de Deputación 2025, estamos rematando dentro da área de infraestructuras rurais ata 3 proxectos diferenciados. Un, pola súa cuantía, será de rexeneración e mellora total dun único vial, que é o que une a parroquia de Gondaísque coa igrexa de Boizán. É probablemente un dos 2 viais en todo o concello de Vilalba en peor estado. O paso é prácticamente imposible. En este senso, por un valor de 37.400 euros, esperamos poder, canto antes, actuar. Outro dos viais que vamos incluir tamén por unha cuestión de urxencia ten que ver coa parroquia de Belesar. E é concretamente o vial que une esta parroquia coa veciña parroquia do concello de Xermade de Cazás. É un vial que está totalmente intransitable e que incluiremos nese segundo proxecto xunto con ata outros 6 viais de titularidade municipal. E por último tamén, os grandes viais son fundamentais, pero eu non me quero esquecer, na medida das posibilidades económicas do concello, dos pequenos accesos. Ese terceiro proxecto que queremos incluir en Plan Único 2025 ten que ver con pequenos accesos a vivendas e a explotacións agrogandeiras que están tamén, pois a día de hoxe, absolutamente inservibles. E tamén hai escasas datas, o Consello da Xunta ven de aprobar as bases e as condicións do Plan de mellora de camiños de titularidade municipal. Como saben os veciños e veciñas e os concelleiros presentes, é un diñeiro que ven de Europa a través da Xunta ao Concello. En este senso tamén temos xa prácticamente pechadas a nivel orzamentario varias actuacións, aínda hai cousas por decidir, pero veñenseme á cabeza, por exemplo, na parroquia tamén, unha vez máis, de Belesar, un vial que está moi degradado, que é o vial que une o barrio de Cabanamille co barrio de Santoro, prácticamente no límite co concello de Xermade. Tamén, unha vez máis, en Belesar temos o acceso ao barrio de Reboutas, pero tamén non nos podemos esquecer de Santa Valla, a coñecida como Paralela, é un dos viais máis degradados do concello de Vilalba, o vial de acceso ao barrio da Fontebouza, o vial de acceso ao barrio de Trastoi tamén ten moitísima necesidade. En definitiva, máis e máis quilómetros de vías de titularidade municipal que temos contemplados. Onte botei as contas, dende que asumín esta responsabilidade en común traballo co enxeñeiro que se encarga de redactar este tipo de proxectos, temos medidos e presupostados máis de 3,8 millóns de euros en viais municipais. Lóxicamente, é probable que non poidamos facelos todos no que ten que ver ca legislatura, pero as prioridades que non lle quepa dúbida de que están claras e así as manifestaremos antes da vindeira sesión plenaria. Luís? Hola, moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, o tema das pistas do rural realmente é un tema moi complexo por a súa extensión. Cuestión de prioridades, como acabo de falar a portavoz do Partido Popular, evidentemente que se dá moita situación, non só o tema de cuestións de carácter gandeiro, sino, por exemplo, xente que moitas veces por dificultades físicas non pode salir das rúas e que tamén hai que darlle, a mellor, esa xente como se fixo prioridade. Hai que dicir que o Concello conta cos recursos que ten, que son bastante escasos,
E o que sí que hai que dicir que outro concello, e que hai que agradecer tamén, é a Diputación de Lugo, que o ano pasado cedeu as máquinas tamén para este concello e se fixeron moitísimas obras en moitas parroquias e se solucionou problemas porque o concello non tería a capacidade nin os cartos necesarios onde había unhas dificultades importantes. Por iso, tanto desde a Concellaría de Infraestructuras Rurais pareceme que se está facendo un esforzo importante e por parte da Alcaldía tamén se está facendo un esforzo importante con a axuda por parte da Diputación. O día de hoxe, a Xunta de Galicia, que falaba o compañero, son 121.000 euros que acaba de aprobar o tema do Agader. Como se pode comprobar, sería totalmente imposible. O que sí, que o ano pasado, houve 2 equipos de Diputación, un para limpeza de cunetas e outro para rebacheo. Só hai que ver parroquias que se acaba de nombrar o compañeiro Modesto Renta, que xa se foi actuando por parte do Concello, pero tamén por parte das máquinas da Diputación se actuou en Árbol, en Lanzós, en Goiriz, en Samarugo, en Corbelle, en Carballido tamén, na máis importante que é a de Riazó de 2 km e pico, polo tanto, penso que o esforzo que se está facendo por equipo de goberno, tanto desde a Alcaldía como da Concellaría de Infraestructuras Rurais, pois é moi importante. Tamén gustaríanos que a Xunta de Galicia algún día aprobara algo máis co Agader, sinceramente, porque nunca deu nada. Mas xa digo, por moito que se queira facer o concepto de prioridade, casi todos teñen prioridade. Casi hai moitas desfeitas, sobre todo que as situacións meteorolóxicas, é moi difícil constatar cal é a máis necesaria. É máis necesaria paxe unha casa que se pode pasar malamente tamén, ou tamén outra pa malamente onde unha persoa non pode salir á pista, como se actuou en algunhas delas. Eu penso que hai que dar tamén prioritarias, evidentemente, das necesidades que poden ter os veciños e hai que botar unha mão aqueles que máis o necesitan. Por certo, a primeira pista que se fixera na legislatura pasada fora unha en Codesido, que levaba 20 anos sin facerse solicitado reiteradamente por unhas persoas que vivían ali que non se podía nin entrar. Eso tamén son cuestións de prioridade moitas veces. A súa mãe tiña que subir na ambulancia, non, tiña que subir a unha pista 2 kilómetros para levála. Non se podía pasar cos coches, pero non se podía entrar. É dicir, cando me refiro non bachear, non se podía entrar. Por eso as prioridades tamén hai que buscalas desde o plano de vista social, non só a veces de que podan pasar uns veciños mellor ou peor, e eu prefiro crear un tema de carácter social antes que, a mellor, que unhas persoas que sí que se poden pasar co coche, ainda que seña con dificultades. Vénega. Dalle o botón. Dinlle o botón. Vamos a ver. No BNG seguimos insistindo no de sempre. Está claro que o presuposto é o que é, os cartos dos que dispón o Concello son os que son, os medios son os que son, prioridades, pois, estou un pouco de acordo con que Luís, case que prioridades son todas, non? Hai xente que incluso, pois, che comenta que ten que arranxar, pagar unha pala para poder chegar cun coche á casa. Eso está pasando. Seguimos insistindo no importante que sería o mantemento, porque, como decía o señor Renda, amañamos, pero cos invernos que temos en Vilalba e coa maquinaria pesada que circula polas nosas vías, fai que sexa moi difícil ter conta do que facemos. E algo que se gastou un dineral en arranxar unha pista, prácticamente en 2 meses ves que volven a estar os fulados. Por que? Pois por aí circula maquinaria que non debería circular con esos pesos. Está claro. Entón, bueno, mantemento, limpeza de cunetas e chegar onde se poida. Non creo que moito máis se poida decir. Bueno, pois un pouco na liña do xa comentado por os diversos grupos, eu creo que todos compartimos a necesidade pois de acondicionar as pistas do noso rural, é unha prioridade para o equipo de goberno en pleno. Este ano xa me reunín
novamente co presidente da Diputación para pedir que novamente as máquinas do parque móvil, tanto o equipo de terra, que é o que abre e limpa cunetas, como o equipo de aglomerado, pois, poidan estar actuando nas nosas pistas. Intentaremos que sexa o maior tempo posible. O ano pasado foron 4 meses e esperemos que este ano se poda repetir, e tamén pois todos os recursos dos que dispoñemos pois intentamos investilos para que pois o noso rural pois este nas mellores condicións posibles. Moitas veces pois pensamos no noso rural exclusivamente en pistas, e hai outros moitos servicios que son importantes tamén para o noso rural. Vimos de renovar o contrato do lixo, vaise a mellorar tanto pois a recollida selectiva no rural como a frecuencia na recollida. Iso tamén é algo fundamental para as nosas parroquias. É tamén importante o internet. Vimos de colocar 3 antenas para mellorar a cobertura móvil, que non o estaba facendo a iniciativa privada, e a través dun convenio coa Antega e a través de fondos europeos pois se colocaron 3 antenas, unha en Belesar, unha en Oleiros e outra en San Simón, que en canto entren en funcionamento pois mellorarán sensiblemente a cobertura destas zonas. E creo pois que temos que seguir apostando, seguir mellorando as condicións no rural, pero obviamente pois un condicionante moi importante que a ninguén se lles escapa pois son os recursos cos que conta o Concello, pero creo que tamén é importante ter claro ese compromiso e trasladalo para que os servizos que reciben os veciños e veciñas do rural pois sexan o mellor posibles. Vamos a pasar ao punto número 10 da orde do día, que é o rogo do Grupo Municipal Popular sobre a situación dos baños no aparcadoiro soterrado. Ten a palabra pois o voceiro ou voceira do Partido Popular neste punto. Ben, boas tardes a todos e a todas. Vendremos este punto porque creo que non lle escapa a naide dos que utilizamos o aparcadoiro soterrado o estado en que se atopa. E atópase nun estado bastante complicado e enfrontamos un problema grave de carácter higiénico-sanitario, evidenciado polo estado deplorable e de suciedade e falta de limpieza nas escaleiras de acceso, así como nas paredes e no chan nas proximidades dos baños, onde podemos atopar todo tipo de residuos. Dende que se implantou a zona horaria de control horario neste aparcadoiro, a verdade é que hai que reconocelo, o emprego que se fai é bastante máis alto do que se facía antes e mellor regulado. Pero tampouco se fixo ningún mantenimento do mesmo. E esta falta de mantenimento trae como consecuencia o que está a acontecer na actualidade, é que calquera veciño pode ver por si mesmo que as instalacións están nun estado pésimo. Están portas rotas, e non hai moito tempo que podamos ver, aí debaixo do negrillo, pois que efectivamente romperon a porta, supoñeme coa intención de poder pernoctar debaixo, pero non, ao final pois houbo que tapiala. E, por outro lado, tamén podemos ver como os baños que están aquí debaixo da escalinata pois tamén se encontran pechados. Evidentemente, todo isto unido ao cambio nas costumbres e horarios de apertura dos establecementos de hostelería fan que en determinados momentos pois, a xente ten unhas necesidades fisiológicas que non pode satisfacer e que en algún sitio as acaba facendo, con perjuízo para o resto dos usuarios. Entón, o que estamos vendo é que o goberno local, composto por PSOE, Vilalba Aberta e coa axuda do BNG, que contribuye a que esta zona dos aparcadoiros se convirta nun foco de infección e malos cheiros ao carecer da limpeza periódica axeitada. Recentemente, como falaba antes, as portas rompéronse, tapiáronse, o resto está pechado e encontrámonos por unha situación que acabo de describir ahora mismo de abandono prácticamente total. E encontrámonos con situacións bastante peculiares, sobre todo os que habitualmente estacionamos o noso vehículo. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Vilalba eleva ao Pleno da Corporación
o seguinte rogo: instar ao equipo de goberno a adoptar as medidas inmediatas para garantir a limpeza e o mantemento regular dos baños do aparcamento soterrado, dotar esta zona de servicios que permitan un uso axeitado por parte da veciñanza e establecer un programa de limpieza periódica para axudar e asegurar a higiene e a salubridade do espacio. Ben, en algún dos considerandos que presenta o integrante do Partido Popular podemos estar de acordo, pero en outros radicalmente non. É radicalmente falso que non haxa un programa de limpeza, porque se o hai, evidentemente, e ademais con lavado a presión que se ven facendo tanto polos servicios de emerxencia como polos servicios de atención de obras municipais. Si existe esa situación, o pasa que, mellor, se o vocero do Partido Popular vira, pois, non sei, as publicacións que facemos todos os domingos dos traballos que fan os operarios municipal, pois pode ver que, efectivamente, é unha situación que se está dando cumplida conta. Que se pode facer máis? Seguro. Que se poden limpar mellor as escaleiras? Seguramente que sí. Enlazamos un pouquinho que decía hai un pouco a alcaldesa, a partir de, un par de días, pois muda a empresa de limpeza viaria e supoñemos que ten xa outras obrigas completamente distintas e máis exhaustivas que a que hasta agora viña prestando, hasta mañá, neste caso. En relación aos servicios, aquí é unha tema dolorosa tamén para o Concello. O Concello, vou che dar nada máis, Pepe, dúas cifras. Nos últimos tempos, levanse realizado 13 intervencións de fontanería nos servicios por importe de 4.297 euros. Eso quer dicir que estamos encima deles permanentemente, pero hai unha situación de vandalismo incontrolado que impide que eso poda manterse nunhas condicións importantes. Tú fíxate se o chegamos a facer, que chegamos a poñer os elementos dos baños de aceiro inoxidable. E aínda así non é necesario. Chegamos a poñer os soportes de obra, feito por obra dos operarios municipales. Nin eso é suficiente. Chegamos a pechalos de noite e abrilos de día. Nin eso é suficiente, porque con barras, con elementos, pedras, etc., están destrozándoos continuamente os elementos que conforman váteres, urinarios, lavabos. Cando queiras, mañá vámonos ver, abrimos para que vexas no estado en que están. E iso sucede cada día. Cada día. É simplemente unha situación de vandalismo. Cal é a situación que podemos facer así? Ou poñemos unha persona que esteña todo o día mirando a ver quenes son os que entran e salen e os que fan, pedindo a ver os que destrozan, ou senón non vexo eu unha maneira moi doada de controlar ese vandalismo que existe, non só de noite, porque, xa te digo, pechámonos de noite, abrímonos de día, senón que de día pasa acontece o mismo. Evidentemente, despois que haxa xente incívicamente que, pois use as esquinas para facer as súas necesidades fisiolóxicas, pois é incivismo, non é parte de que algún sitio as teñen que facer, porque seguro que ninguno que estamos aquí o facemos. Buscarémonos a vida para non ter que facelas nun lugar público, non? Por lo tanto, se entre todos atopamos unha maneira para que eses baños podelos manter abertos, volvémolos a armar, volvémolos a montar as pezas, e senón, pois, tú mismo podes aportar alguma maneira que seña suficientemente garantista para que isto non se produza. Xa te digo, 4.297 euros en 13 actuacións de fontanería solo, aparte das que se van actuando cada día, cada semana, cada pouco, cos brigadas municipais de calquera situación que se produza ali. E en canto a limpieza, farémola mellor, pero non é verdad que non se esteña facendo, estáse limpando, estáse botando agua a presión cada pouco, e os servicios tamén de limpieza, tanto da compañía como do Concello, pois evidentemente limpian os papeles, etc., e esta situación que se está dando. Trataremos de poñernos un pouquiño a día e estar un pouco máis pendientes, pois non sei, cando se realicen eventos importantes na plaza, pois de tratar de que eses días pode haber unha apertura e poñémonos outra vez de funcionamento. Poñerémonos outra vez, pero tampouco garantizamos que calquera momento, calquera despiste, o vandalismo, además van
de cabeza a ese lugar, van de cabeza a destrozalo, van de cabeza, teñen esa idea, non sei, e se leva producindo demasiadas veces. Bueno, admitimos esa situación e trataremos, bueno, de darle solución, por lo menos, como digo, cando hai actuacións, cando hai situacións importantes na Plaza da Constitución, que é cando a xente, pois, bueno, terá, pois, bueno, máis deseo de utilizar esas dependencias. Mirada aberta. Por suposto, concordamos co que manifestou o Concelleiro de Servicios e creemos que hai unha solución difícil, que neste caso é a que ten que partir de unha parte minoritaria incívica dos nosos veciños e veciñas. Por tanto, pois, estamos totalmente de acordo co manifestado. Benega. Pois pouco que decir ao respecto, porque se contra o incivismo e contra o vandalismo, que facemos? Instalamos unha cámara? No interior non podemos. En todo caso, na zona do lavabo, quizás sí, pero logo na zona de inodoro non podes poñer. Que conste que na zona de lavabos sí hai cámaras, non sei se son legais ou non. Digo, en algúns lugares, precisamente para combatir este tipo de cousas. Ben, bueno, eu creo que ademais é unha situación que xa se deu conta no pleno anterior en resposta a unha pregunta, creo recordar, do Partido Popular. Os baños estaban limpios, había unha persona que iba a limpalos todos os días. Procúrase que o parque subterráneo este nas mellores condicións. Obviamente, pois, contra o incivismo, de momento non temos unha medicina, non só se sufre aquí, senón en tamén outras localizacións e outros lugares públicos. Eu creo que é unha pena, pero cando semana tras semana estamos cambiando os baños e ves que ningunha alternativa pois consigue parar eses actos vandálicos, pois ao final é que pois estar, como a quen di, provocando para que o sigan rompendo, e optouse primeiro por pechalos só durante a noite, que era cando creíamos que se producían a maior parte destes ataques a eses servizos, pero non, descubreuse que por o día tamén se seguía rompendo e, por tanto, pois, de momento están pechados e estudaremos pois a mellor maneira de poder volvelos a poñer en funcionamento. Pasamos, pois, ao punto número 11, que son as preguntas do Grupo Municipal do Partido Popular. Voulle dar a palabra ao secretario para que as formule e irémolas respostando. Que tipo de material foi retirado do CEIP Castelao de Belesar? Por que se trasladou nun vehículo privado e para onde se levou ou a que foi destinado? Ben, pois neste caso houbo unha solicitude por parte do colectivo de persoas marroquíes que están aquí en Vilalba, onde nos solicitaban a colaboración para poder facer unha aula na que impartir escola aos nenos e nenas deste colectivo na mezquita que eles teñen aquí en Vilalba. Deixáronselles mesas e sillas e foron eles mesmos que nas foron a recoller a este centro. Están en préstamo e teranas pois mentras as precisen para esta actividade. Ten Vilalba Aberta planificada unha actuación de arranxo de viais no rural para o ano 2025? De ser así, poderían aportarnos unha copia do plan? Ben, pois tal e como me traslada o concelleiro responsable, o plan de mellora da rede viaria no rural para o 2025 será exposto antes da seguinte sesión plenaria. Tal e como preguntamos no pleno pasado, e sabendo que se atopaba no mesmo punto fai uns meses, en que situación está o anunciado plan de obras que se tiña previsto? Ben, pois non sei a que plan en concreto se refire a pregunta, en canto pois as obras díxeno antes ao respecto do orzamento. O plan está en marcha, estamos neste momento pois acometendo a obra do PIREP de reforma da casa consistorial, de cambio da cuberta, a instalación de placas solares, a mellora da envolvente, a eficiencia enerxética e tamén a accesibilidade. Van a comezar o luns as obras do punto de atención á infancia na que se van
van a crear 20 novas prazas de educación de 0 a 3 anos, van a comenzar a cambiarse a iluminación da Praza da Constitución, vaise a cambiar o firme da Rúa Guitiriz e tamén da Rouco Varela, estáse cambiando neste momento a superficie o chan do pabillón do Mato Vizoso e tamén as luminarias. Vaise a iniciar as obras de cambio da cuberta da Casa da Cultura, estamos cambiando tamén o pavimento do parque daqui da Praza da Constitución e, bueno, a medida que vayamos obtendo fondos para facer outras actuacións, pois iránse tamén dando conta no que ten que ver pois tamén co saneamento e co ciclo da auga, pois esperemos en breve a través dun convenio coa Confederación iniciar as obras de cambio do saneamento da Rúa Plácido Peña e, en definitiva, pois estas son as obras nas que estamos traballando neste momento, que se completan pois coas do ámbito rural das que deu conta o concelleiro antes. Cal é o motivo polo que na rúa José María Chaoledo estiveron os veciños e veciñas en suministración do alumeado público durante 2 semanas? Pois o motivo foi por unha avería que xa está solucionada. Está previsto que o equipo de goberno avance na aprobación da relación de postos de traballo, tendo en conta a súa importancia para a organización e a optimización dos recursos humanos? Ben, pois como dixen tamén no punto relativo ao orzamento, pois vimos de finalizar os procesos de estabilización do persoal que fora contratado por obra ou servizo durante moitos anos e que agora xa, pois a partir de mañá van a ter pois unha praza fixa e unha vez pois acometemos este procedimento que era urxente e necesario, pois continuaremos e o seguinte paso será pois a RPT en canto dispoñamos tamén dos fondos necesarios para a súa implementación. No pasado mes de setembro do 24, Vilalba Berta afirmou que teríamos noticias do Pexón. Pasaron 3 meses e non se nos comunicou nada. Poderían decirnos en que estado está? Pois nos vindeiros días convocarase a comisión de seguimento para dar conta dos avances aos grupos. E agora pasamos ás preguntas do BNG. Con data do 6 de novembro de 2020, foi remitido ao Concello de Vilalba un escrito asinado por 47 persoas domiciliadas en San Covade, na que se demandaban a atención de diversas necesidades parroquiais xa presentadas a corporacións anteriores. Despois de 4 anos, que ten que decir o equipo de goberno sobre esta demanda? Ben, pois algunha das actuacións solicitadas xa se acometeron, en concreto pois estou falando do cambio do alumeado a LED con cargo a unha subvención do IDAE, no Sisto en concreto, e despois, bueno, hai outras que o Concello non pode acometer en solitario, falo fundamentalmente pois do saneamento, e isto pois estamos en contacto con outras administracións para tentar darlle unha solución o antes posible. E, bueno, sendo este o último punto da orde do día e non tendo máis asuntos que tratar, pois damos por finalizada esta sesión plenaria. Boa tarde a todos e a todas.